Bueno, empezamos logo este pleno ordinario do mes de marzo ca seguinte parte resolutoria. Aprobación se procede sobre os logotipos digitais do Concello da Baña. Bueno, hai o dictamen da Comisión onde se emplea o tema do logotipo que é AB en formato digital. Foi levado á Comisión, está dictaminado e falta solamente o uso, inda que o reglamento e a norma xeral é como escudo e como eso heráldico, pois está o uso. Entón hai que emplearlo en algún sitio, senón as dúas formas. Non ten un carácter estrictamente oficial. Oficial. Non sei se te deixaron. Bueno, vixe despois o... Sí, subimos despois e vimos do nada. Tratase de eso, reconocer os logos de forma oficial e institucional, por a nosa parte vemos o correcto e vamos a votar a favor. Bueno, sobre eso que me refiero, AVE, vamos, non estaba aprobado de unha forma oficial, estaba usando, pero para que quede constancia. No, AVE tamén é de Brión, por exemplo, que utiliza creo que todo o Altamira, non parece? Sí, todo o Altamira. Depois hai o da de Caeña de Coruña. Da AME, todos seguimos na línea. De AME. Somos todos igual de originais. Diseño, pero que o pasado. Sí, sí. Bueno, a votación entonces a favor da aprobación do logotipo digital do Concello da Baña, unanimidade. Sí. O segundo punto é a aprobación se procede ao dictamen sobre a modificación de solicitud do post-2022 Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios da Competencia Municipal, Plan Único de Concellos. Bueno, vamos a ver. Onde que eu fixen aquí? Chegounos da Diputación, chegounos estes requerimientos dentro do post, que a veces como vez que se envíe, non o miran ao día seguinte, tardaron pois casi un mes ou por aí aproximadamente. Entonces mandan comunicacións ao Concello sobre a documentación presentada na convocatoria. Entonces por cada obra, non foi en todas, pero por cada obra, pois ao mellor poñía pois o nodexo da memoria do plan. Por exemplo, no tema do préstamo provincial o do código do Iván. Depois de tema digital, que é o que mandan aquí, o que tenemos aquí, que deixo para o final, que é o tema da modificación. Comunicación polo tema de Liñares, San Salvador tamén, pois é un tema técnico que non necesita modificación, polo tanto non fai falta traerlo aquí, porque xa ten que justificar cuestións técnicas, que é o cálculo justificativo da estrutura para a extracción da EDA, pero sí que pide autorización de Patrimonio de Agua de Galicia, autorización de Patrimonio de Agua de Galicia tamén para a Xación Castiñeira, e depois é Patrimonio justificante de presentación de declaración responsable de Agua de Galicia, que é o que ven na maioría de todos os obras. Antes non pedían eso, ahora piden todos. Pero a modificación do punto do que se trae aquí en concreto é do que presentamos da plataforma da numeración digital municipal, onde mandan aquí a necesaria modificación do proxecto. Debe subirse un único novo documento que recolle integramente o proxecto e incluso fala porque aí é o desglose, do que é servicio, do que é suministro. É o mismo que as autorizacións pertinentes por parte das vivendas. Como isto é un proxecto que está feito, é un proxecto que colle todo o Concello, me parece a min que en vez de andar, incluso eu falara antes de metelo, me dixeron que sí, pero depois aquí fan este investimento incumpre o establecido na base 5.b do plan Obras e Suministracións. Entón, eu creo que é mellor esa parte pasala para o tema de gasto corriente, é dicir, facer un cambio e despois ir aquí desde o Concello para o gasto corriente, ou se utilizan outro tipo de axuda que pode aparecer, pois emplease, non se anda facendo e pedindo autorizacións e modificacións, porque ao final pedimos a modificación, o mellor ainda non está conforme a Diputación para todo isto.
Entón, o que teremos aquí é a modificación no apartado este da plataforma de numeración digital municipal de Alaña. Alguna cuestión sobre este? Sí, comentar que unha vez máis vemos como o grupo de goberno actúa improvisando as carreiras, así fixo para aprobar o POS no último momento e agora pasan estes detalles. Comprobamos todos os veciños como se aproveita que o proxecto non é admitido pola Diputación en vez de propoñer outras das obras que serían pois a mellora da capa de rodaxe da pista de Vilar de Cerdeira en Corneira ou a mellora da capa de rodaxe entre Oitosende cuns orzamentos similares. Pois non, esa partida de cartos colocan en gasto corrente. Lembran que a nós só nos permitían deixar 45.000 euros para gasto corrente, pois agora, co seu xogo de trileros, a parte de gasto corrente incrementase de 119.000 a 200.000 euros. Unha vez máis, a súa palabra non vale nada, din unha cousa e logo fan outra. Pero como sempre decimos, nós non somos iguales a vostedes, que de forma sistemática nos tumbaban todas as nosas propostas pleno tras pleno. Neste caso, se vai liberar desta forma gasto corriente e se vai contratar o mesmo proxecto con financiamento propio, contarán con o noso voto a favor. A ver, eu, Antonio, non quero entrar nun debate porque ao final parece que está sempre que a mesma cantinela é unha cantinela que ti sabes como vaya, a veces a tocar a campanilla e seguir tocando a campanilla. Aquí non é xogo trilero ningún. Depois, meter o de Vilar de Cerdeiras. Me parece mentira que se non sabes a información do cheo. O viernes se aprobou o plan adicional. Entonces, a partir de aí podemos escoller, teremos que escoller aquí. O que pasa é que iniciouse o trámite. Aquí é un tema puntual, pero estou dicindo que aquí están para ver todos os requerimentos, tanto tal que fixeron un mes antes ou despois. Unha vez que o revisan, piden documentación. E dá casualidade, mira, vou dicir unha cousa, dá casualidade que lle piden a documentación dos proxectos que estaban feitos do ano pasado, non pediron nada. Piden, en cambio, do que se fixo, pero non pasa nada, decir, están pedindo cousas pequenas, a ver, anexo a memoria do plan, a ver, o anexo 2, que é cubrilo. O tema do que che dixen antes aquí do coste como do préstamo provincial, o código do IBAN, a ver, que isto é, que é, punto, dous números máis, non quera, a decir, non utilices palabras que non sei para que queres encender o tema. Que trileros. Home, non falemos desas porque se entramos en ese vocabulario algo che dixo. Digo eu, entramos no que é. Me parece a mí que é o máis justo e para non perder tempo e remitirlo o máis rápido posible. Xa fixemos todo este trámite que pedían da declaración justificante de presentación da declaración de responsable de Aguas de Galicia, o mismo que foi para patrimonio, o mismo que é onde piden o de ASI, que é unha que é o enlace con a carretera. Ese se fixo todo o trámite. Porque se facemos a modificación temos que pedir as autorizacións pertinentes. Solamente é eso, non é a outra cousa, non saques de quicio nada. É isto tal cual. E cando veño o adicional, que xa iniciaron o trámite, aprobou o autoría na Diputación, teremos aquí para cal é a prioridade que en ese momento pois compete a cometer. E nada máis, non hai deixa que o que se fixo antes, porque antes se non chegaches a consenso é moi difícil que chegue, e agora sigues que a mesma cantinela, olvídate deso. Eu que digo que contan con noso apoio, si realmente se vai liberar cartos de gasto corriente e se vai facer con financiación propia ese proxecto, si se vai financiar ese proxecto, porque se se vai liberar gasto corriente e despois non se vai facer o proxecto con fondos propios, o que están facendo e deixar cartos para gasto corriente e quedará o proxecto. Entonces, contan con noso apoio, se a intención é esa, liberar gasto corriente, e con financiación propia do Concello se vai facer a numeración correcta de todas as parroquias, porque sabemos que a día de hoxe é un serio problema a numeración nas parroquias. Cada vez os veciños tiran máis de compras online, estáse movendo moita paquetería con este tema do COVID e da pandemia e todo isto, casi todo o mundo pois se puso un poquinho as pilas e se está facendo utilizándose moito ese sistema e está habendo serios problemas a hora de recoller paqueterías, cartas, etc. Entonces, estamos de acordo se hai un problema, porque, ao mellor só había que haber pensado antes, pero se non admite a Diputación como proxecto, ou se é un auténtico trastorno facelo porque hai que pedir autorizacións, parecenos correcto, pero sempre cando, se eses cartos, eses 70 e pico mil euros, 76 creo que eran,
Si se vai a liberar gasto corriente e se vai facer ese proxecto igual con financiación propia, parecenos correcto e vamos a apoialo. Iso é o que queremos hacer. O que non queremos é atoparnos despois que se fai a través dunha subvención e ao final, ou non se fai, e ao final o gasto corriente aquí dixe unha cousa e queda para outra. Entonces, con ese compromiso, nós estamos aquí para apoiar a proposta. Vale, xa está. Si da prioridade que fixemos aí e posemos de número 1 é porque creo que agora mesmo é un dos proxectos prioritarios que hai que acometer dentro do Concello. Enumeráchelo ti agora, por moitos é variado os conceptos, non solamente por eso. O que dices ti, é dicir, as compras online, pero as compras online non, unha ambulancia, simplemente. Dice a casa de fulanita é o número 22 e o mellor está dando voltas, cando da outra maneira, pois, hoxe en día que as novas tecnologías aparece aí. Pero isto é vital, vital. Este proxecto que se fixo aquí é vital, tanto como capa de rodadura para calquer carretera ou estrada do Concello. Entonces, fixámoslo con a idea. O que pasa é que creo que estamos avanzando no sentido de que desbloquear o que a veces a burocracia administrativa, eu creo que tamén temos que dar un paso, porque senón estamos sempre bloqueando, porque é o que digo eu, a administración vai para arriba, da administración grande vai para a local, da local autorización dun organismo, autorización de outro, e ao final estamos dando de voltas. Para qué? Porque queremos desbloquealo. Eu creo que se fai con esa intención. Eu teño falado con a Secretaría, creo que a intención é a idónea e a boa, non do camiño. Pero bueno, podedes comentar algo máis, se queredes. Non, está comentado. Alguna cuestión? Non. Bueno, procedemos entonces a votación deste punto, que é a modificación da solicitud do POS 2022 Plan Provincial de Cooperación para obras e servicios de competencia municipal e no Plan Único dos Concellos, que é na apartada da modificación dentro do que era a comunicación sobre a plataforma de numeración digital municipal de Alaña. Unanimidade ou votamos? Sí, por unanimidade, igual. Bien, pasamos ao punto número 3, que é a aprobación do dictamen sobre o Plan Municipal de Voluntariado do Concello da Baña. Doulle paso aquí a César, que xa... Boa tarde a todos e a todas. Neste punto, como xa se comentou na Comisión Informativa, traemos un Plan Municipal de Voluntariado para o Concello da Baña. A idea é establecer un marco de planificación no ámbito do voluntariado do Concello da Baña. Aquí vai o plan de voluntariado. Despois de falar ca Secretaría Xeral, coméntanos que o paso previo para empezar a facer un traballo municipal a prol do voluntariado. Bueno, este é o traballo que fixemos, que ten varios apartados. No primeiro apartado establece un marco conceptual onde se especifican pois que é o voluntariado, a legislación vixente e un pouco os dereitos e as obrigas das persoas voluntarias, para posteriormente especificar as 10 áreas de intervención. Aquí especificamos 3 grupos, ámbitos ou áreas de intervención para diferentes estamentos do Concello da Baña, que non teñen por que estar todos completos, nin tampouco son excluentes. É dicir, se temos demanda nalgúnha área, pois levarémola a cabo, e se non, pois quedarei aí para ver se nun futuro aparecen pois máis persoas voluntarias que queiran traballar as diferentes áreas. E despois os eixos de actuación, que será a sensibilización, promoción e formación da xente para darlle importancia ao voluntariado e formar as posibles persoas que queiran traballar como voluntarios no Concello da Baña, e para finalizar cunhas fases de implementación, que na primeira, que na que estamos, que é a de aprobación deste plan de voluntariado, e despois trasladalo aos as diferentes entidades de voluntariado, asociacións, colectivos, etc. É dicir, facelos, trasladalo a diferentes estamentos da poboación, desenvolvemento do plan con diferentes proxectos e despois unha avaliación. Este é un documento bastante xeral, pero que é o punto de inicio, non? Para empezar a traballar e difundir o traballo de voluntariado no Concello da Baña.
Polo tanto, porque é algo positivo que o Concello da Baña que este a prol do voluntariado, que haxa xente, como non pode ser de outra maneira, que queira colaborar co Concello, colaborar co seu povo, ca sociedade, penso que está completo, con un traballo completo para que aprobar neste pleno. Pola miña parte, nada máis. Por outra parte vai comentar Mónica. Bueno, nós estamos a favor deste plan, parecenos unha moi boa iniciativa, pero, bueno, xurdanos un par de cuestións que non están reflexados ou, bueno, quedanos esa incertidumbre para que nos las aclares, vale? Simplemente iso. Entón, dentro do que é este plan, queremos saber se está previsto incluir dentro do mesmo un programa de voluntariado juvenil, e se este vai a estar circunscrito o que vai ser a OMIX, porque vemos que a coordinación de dito plan vai ser levada adiante pola Concellería de Lorena, de Cultura, Educación, Muller, Igualdade e Normalización Lingüística, pero sí que é certo que hai noutros concellos que dentro dun plan moi amplio de voluntariado sí que se recollen os programas de voluntariado juvenil, xestionos a OMIX, e nós temos unha OMIX, non? Más que nada porque van encadrados dentro das subvencións para as entidades de acción voluntaria, entidades locais enmarcadas no programa de servizo de voluntariado juvenil. Queremos saber se iso, ou se iso vai ser noutra etapa, se o tendes contemplado, porque sí que é certo que no plan non se menciona, ou, bueno, eu lín o plan e non o atopei, que pode ser que se me pasara, non? Eso por un lado. E por outro lado, tamén saber, bueno, se xa se ten previsto, se se vai a facilitar ou se se vai a habilitar, porque se se fala dun teléfono, pero algún espacio físico concreto, pois, non sei, para reunir, para coordinar, onde o voluntariado poida ter un espacio físico, sabes? Pois un sitio que sea específico para iso, se o xa tendes previsto. E tamén se vai haber unha liña de apoio, entendo que sí, porque falades de formación, etc., e iso, evidentemente, aos formadores hai que pagarles, unha liña específica de apoio económico e apoio para iso, apoio económico tanto para provisión de material como de formación. E despois outra dúbida que tamén me xurdiu cando lín, falase de voluntariado como individuo. A miña pregunta é, se hai unha asociación que queira entrar dentro do que é o voluntariado, se se contemplades facer unha ficha, en vez de ser por persoa, unha ficha xenérica por asociación, porque tamén estiven vendo en certos concellos, por exemplo, o Concello de Santiago, que ten unha ficha específica para asociacións. Entón, quero saber se iso, que podemos falar noutro momento, pero se iso só tenes contemplado. Bueno, vou por partes, vale? Sí. O do OMIX, vamos a ver, este é un plan xeral. Aquí ten cabida, non se fala de idades, non se fala nin de voluntariado senior, nin de voluntariado juvenil, nin moitos outros. Entón, este é o documento base. Pois, evidentemente, claro que teñen cabida. De feito, para acceder a moitas das subvencións do voluntariado juvenil, hai que ter isto aprobado aquí en pleno. Entón, sí, isto é, como dicen, é xeral e ten cabida todo isto. Do espacio físico, aquí, a parte do correo electrónico, di que se vai ter un espazo web onde apareza pois toda a información relacionada co voluntariado. Dependendo do volume de xente que se anote, que eu, evidentemente, como vamos a facer diferentes convenios de colaboración con entidades e con deportivas e culturais, pois eu penso que vai haber un volumen non importante, pero sí para arrancar. Eso valoraríamos, se hai algún local, pois evidentemente poñeremos, se isto vai para adiante, vemos que sí que hai unha demanda da sociedade do Concello da Baña, pois evidentemente, claro que habilitaríamos un espacio. Tamén comentou vostede que a formación había que pagarlla, depende, porque tamén hai unha formación que manda a propia Secretaría Xeral de Voluntariado, que penso que é a que temos que solicitar nun principio. Depois, evidentemente, tamén haberá formación en materia de primeiros auxilios, etcétera. Pero iso é unha vez que xa está o plan funcionando. Con respecto ao que dis de se hai asociacións que sean voluntarias, que se denomina entidades de voluntariado, evidentemente aquí xa contemplamos. Nas cidades grandes, na Coruña, Santiago, sí que hai as propias asociacións, faise un convenio para que toda asociación entre no plan de voluntariado como entidade de voluntariado. Eu considero, falando cos compañeiros e con
que a compañeira que vai levar isto. Penso que é mellor abrilo a todas as asociacións, pero que cada unha da asociación que se presente de forma individual. Evidentemente, se é unha asociación que todos se queren incluir, mellor que mellor. De todas formas, hai que ter en conta que na Baña as asociacións culturais xa son, ainda que non estean contempladas, xa son voluntarias. Non creo que haxa nadie nunha asociación que cobre. Entón, bueno, como veño a dicir, isto é, creo que é moi importante para o Concello da Baña, é algo xeral, é un punto de partida, con algo temos que empezar. Sí que pode haber, estou segurísimo que algunha puntualización en algún aspecto, incluir algo, pero bueno, incluir ou sacar, pero creo que para arrancar e para comezar, tal como pediron na Secretaría Xeral, creo que está ben. Anoto todo isto que acaba de comentar vostede, sí que xa o tiñamos pensado, xa vai incluído no propio plan, pero bueno, sempre aparecen cousas novas e eu estou encantado de que se traian e barallámolas. Vale, gracias. Alguna cuestión máis sobre esta parte? Ben, pasamos entonces á aprobación do Plan Municipal de Voluntariado do Concello da Baña. Votos a favor? Bien, pasamos á parte de control, da acción de control do decreto da alcaldía. Estuveron a vosa disposición, logo a preguntas. Antes de logo a preguntas, facía un comentario, algo sobre o tema este que foi de recollida de material humanitario, todo o que é para Ucrania. Fixemos a campaña, recolliuse moito, está aí pendiente que debido ás circunstancias que ocorreron co tema da folga, estamos pendientes de que xa desde a social pusemos en contacto para coordinar ese material, elevalo, temos que levarlo a Coruña, ao polígono de Pocomaco, e estamos buscando, bueno, que agora creo que xa os transportistas xa poden, creo que circular casi con normalidade, entonces pues intentaremos. Desde aquí quero facer un agradecemento intenso e explosivo e sobre todo pues darlle gracias a todos aqueles que participaron, todos os veciños e veciñas que contribuíron e viñeron pues además que con material daquilo que se lle puso perfectamente no cartel e que contribuíron con eso para que, bueno, pues a situación que está pasando pues aí en Ucrania, pues o noso graniño de arena que podamos aportar para solucionar ese tema. Era para, bueno, daros constancia da situación, que decir, está aquí no Concello e falta ahora enviarlo a coordinación. Bueno, pasamos ao tema de logos e preguntas. Bueno, primeiro quería preguntar, a convocatoria chegou nos o venres, o anexo cas contestacións ás preguntas do pleno que quedamos que acompañarían a acta chegounos onte a última hora da mañán. Entendemos que a acta... Non se aprobou a acta, só dixemos que o que outro día na comisión, moi claro. A acta do pleno non se aprova por circunstancias que tuvo que estar traballando no tema da OPE, ainda está a mañán, ainda se convocou hoxe a mesa, o día 4. Creo que falamos outro día, pero perdonade que estabas uns e non estaban outros. A acta non se aprobou hoxe, pero é por eso. O que pasa é que damos unha contestación de algo que xa se falou outro día, pero falta a oficialidade da aprobación. Pero é porque non está sin revisar e sin facer eso. Bien. É dicir, na seguinte sesión é máis probable, seguinte sesión plenaria, máis probable que se traigan as dúas actas, a desta sesión e a pasadas. É por un tema de traballo que tuvemos, tuvo sobre todo a Secretaría, é dicir que como temos a mesa o día 4 e a ver se damos a solventado ese tema, entonces estuvo traballando pois no tema da... eleva o seu tempo, levou o seu tempo. Bien. Bueno, pois queremos manifestar o noso enfado do noso grupo, a falla de respeto pola súa parte cara aos preto de 1000 votantes os que representamos, polo atraso en contestar as nosas preguntas, con escasas 24 horas ante a antelación do pleno. Tamén é inconcebible que a día de hoxe non teñamos a documentación solicitada, como o listado das persoas que recibiron o agasallo no Nadal, o ingreso do aval bancario da empresa que realizou traballos de corta de madeira,
ou a documentación que solicitou o xulgado en relación coa comunicación que se fixo á Fiscalía dun posible ilícito penal sobre unha licencia de actividades sin mediar expediente administrativo previo. Eran vostedes os que veñan a regenerar a política, pero convertíronse no dúo donde dije Digo, Digo Diego. Os que ian sacar o señor Andrés da alcaldía agora traballan ao servicio dele. Saímos entendendo como traballa o novo grupo de goberno, un manda e outro consinte. Pero ainda así, imos seguir facendo o noso traballo de control e fiscalización. Xa buscaremos a forma de que se nos entregue a documentación que solicitamos. Nas breves contestacións que nos facilitaron, queremos que se aclare o seguinte. Desde os servicios sociais redactaron un informe que pouco ou nada responde ás cuestións relacionadas cos paquetes do Nadal entregados, e en que os paquetes foron repartidos entre 18 unidades familiares que neses momentos estaban de alta no programa de reparto de alimentos. Cando nós o que pedimos foi copia do informe que justifique a entrega de ditos paquetes, por que se entregan, así como o listado das persoas que o recibiron, xa que se lle deu dito paquete a xente que non estaba dada de alta no programa de reparto de alimentos, e pedimos que se aclare. E volvemos a pedirlle. E por iso que queremos os datos das persoas que recibiron dito paquete e os datos das persoas que están no programa de reparto de alimentos. A ver, eu pensei que ibas a facer un monólogo ti das preguntas, porque Non. faltas a ler aí era un monólogo. Non, era un... A ver, eu creo que a contestación, non sei se son concisas, pero creo que son claras. Non. Non. Bueno, déxame... Acabo de explicar. Bueno, non, acabas de explicar, non? Sí. Ti pediche, por exemplo, o tema do aval da empresa que sacou a madeira, esa pregunta. Xa se contestou no anterior pleno. Foi por escrito, e volvemos a decir, queres ver o aval, ves a Secretaría e está aquí a disposición todo para que ves esa documentación clara e concisa. Non sei se entendes o que é claro. Sí. Claro é transparente. Está aí, está en tempo teu, en tempo onde estuveches ti, por lo tanto non sei por que te sorprendes tanto, en tempo teu. Entonces non sei o que é. O tema do informe que pido o juzgado. O informe vai dirigido á Secretaría, non vai dirigido ao alcalde, vai dirigido á Secretaría. Entonces podes ver, podes consultar a Secretaría cal é o requerimento que fan do juzgado á Secretaría para que mande unha documentación requerida. Totalmente. Entonces, non sei o cal é a sorpresa. Pasaremos por Secretaría, entón. Hombre, vale. Entonces, quedou claro, non sei se quedou claro, pero creo que xo contestamos a 3 veces. A partir dese momento, depois non sei cal é que empezaste Os datos de servicios sociais. o tema de servicios sociais. Non sei que queres saber máis de servicios sociais. Preguntámoslo desde o primeiro momento. Bueno, de primeiro Queremos saber a momento, quen se dixemos, entregaron os paquetes, a quen. Entonces queremos un listado da xente que Teredes que recibiu pasar por os servicios sociais paquetes. a quen foron entregados. A quen foron Aquí, entregados. Entón Servicios sociais. o alcalde non... Entendes? Non, porque hai un non está informe. para nada. Quero decir, eso foi o que pedimos. Pedimos un informe para saber a que xente se lle entregaron os paquetes. Pero a xente- E o que nos dan é un papel, No. en donde... A ver, moi un papel, non? Aquí fais un informe. Se me di que isto é un informe, Aquí está. É un informe feito por servicios sociais. Firmada pola traballadora social. He dicho moi claro que a finales do mes de decembro hai un reparto de produtos alimentarios a unidades familiares. A compra do mesmo foi realizado por personal do Departamento de Servicios Sociais. sí, Por el personal do Departamento de Servicios Sociais. e di- E os notas a responde- cada un familiar foron feitos por dito personal. Se responde o que queres nos saber a preguntamos. quen foron aí... Correcto. Nos preguntamos a quen foron dirixidos Servicios sociais. os paquetes. Servicios sociais, os nombres e apellidos ten os servicios De sociais. acordo. Pero por que di que non é un informe emitido pola... Sí, no, Non é o informe que nos pedimos. É un informe que nos dan, pero non é o que pedimos nós. Pois entón terá que Pois falar entón- vostede ca traballadora Pero- social, pero porque... Se nos mandan un informe que non é Pero o que que non nos lle pedimos, non lle mandar os datos a mí das quen o persoas, manda é o alcalde. porque- E diríjome ao alcalde. Sí. Se o alcalde me manda un informe que non é o que nos pedimos, Pero como non eu é? non é, porque nos pedimos os nombres das persoas que recibiron os paquetes. Pero- Así de claro foi. Pero- No informe contéstanos que hai 18 familias que están no grupo que reciben a través do Concello
Pero nos queremos saber os nomes, porque sabemos que hai xente que recibiu o paquete e non está nese grupo. Por iso queremos os nomes. Entón, como non nos dan dado un informe que o que queremos, pedirei unha cita a servicios sociais e pedirei os datos a servicios sociais. Exactamente. Pero vamos a ver, que vostede foi alcalde, vostede ten que saber como funciona eso. En servicios sociais hai asuntos de carácter confidencial. Como lle vai dicir a vostede os nomes e apelidos das persoas que teñen problemas económicos? Perdón, como concelleiro pode decirme os nombres e apelidos. Bueno, pois vai a servicios sociais e solicitos. En traballo social me parece que está... Vamos a ver, en servicios sociais hai unha serie de datos que non se poden transcender. E creo que vostede non lle interesa que familias teñen problemas económicos no Concello da Baña, porque esas familias están en servicios sociais e non teñen por que darlo a vostede. E vai a miña responsabilidade, esos datos son confidenciais. Vale, pois pídelle a señora traballadora social, pero está vostede confundido. Eu que te quero deixar claro, Antonio, porque ao final parece que estás repetindo. Repetimos outro día. Acabo de decir o compañero César. Ti queres saber nombres e apellidos? O mesmo que quero saber o tema da empresa e toda a historia está a túa disposición. Porque foi un tempo teu, míralo. En tempo do tema de... Perdón, os paquetes de Navidad que repartimos vostede como alcalde. Sí, é aquí. Non diga que foi no meu tempo. Pero foi... Bueno, repartiron, pero foi con informe social. Con informe social. Eso é o informe que pedimos. Ese informe é que pedimos. Escoita. Informe social, de traballadores social, e foron gastos derivados por gastos extraordinarios dentro do que se justificou. Ese informe é que pedimos nós, que sea a segunda vez que pedimos. Entón, se hai ese informe, tanto lle costa remetínolo. Non, teremos que virnos aquí a pedir. Pero vamos a ver, non hai ningún problema. Viremos pola mañá, pediremos unha cita e miraremos. Mandan o escrito dentro desa secretaría, velo ver. Mandas o tema do aval, velo ver. Mandas o tema de servicio social, pides a cita que da Servicio Social, si podes saber e non traer aquí os nombres e apellidos desa xente. Eu non lle dixen que os trouxeran aquí, dixen que me dixeran os nomes. Si, que eres ti o que queres. Sí. Conocemos te ben, Por eso. Os paquetes que vostede levou a ese domicilio. Ti pregunta os nombres e apellidos. Pois preguntareillos a traballadora social. O mesmo que non querías cando veu o tema do informe ou da inspección, o tema do servicio social, de que se ti firmabas ou non firmabas. Podes lo comprobar. Non inventamos nada. Pedirei unha cita a traballadora social. Se trouxe un informe da traballadora social. Non se trouxe nombres, nin apellido, nin nada. De acordo. Trouxe aquel. Pero bueno, adiante. Sobre a parte dos calendarios, contestaron que solicitouse o servicio da empresa VV Xestión para a entrega dos calendarios. Como foi a contratación dese servicio? Fixeron unha licitación ou un contrato menor? Antonio, creo que está contestado. Os calendarios falamos no mes de abril, casi, Pero que levamos desde o mes de abril que non nos concretan. E dixe ben claro aí que a empresa VV Gestión ten a actividade permitida para o tema do reparto. E foi a consecuencia que se contratou, que se contratou, que se usou o servicio desa empresa, porque os nosos traballadores en ese momento, por as dificultades que todos conocemos, non poderon repartir. Punto, enténdelo. Non entendo. VV Xestión está traballando co Concello para as actividades... Pero estuvo con vos. Escoiten, estuvo con vos, Antonio. Deixeme falar. VV Xestión está contratada a través dunha licitación pública para as actividades extraescolares. E vostede está me dicindo... Entre as súas actividades, e se non tú, pero se ti podes ter acceso a ele, chámalo, e que te enseñe, se queres, cal é o que pode ele facer. Eu estou dicindo o que se contratou, o que contratou o Concello da Baña. Nos pliegos do Concello da Baña non pon para reparto do publicitario nin de calendarios, pon actividades extraescolares. A empresa ten actividade. Así de claro. A empresa ten actividade. Terá actividade. A miña pregunta é, como é que lle fai ese traballo o Concello da Baña se non está nos pliegos de contratación? Como fai ese servicio? Servicio de biblioteca que meteron vostedes. Como fai ese servicio? Pero estás te contradicindo ti mesmo. Sí. Como fai ese servicio se non temos a contratación deso? Ou fixeron algún contrato para reparto? Me remito íntegramente, especificamente á contestación que se dou. E tes calquer dúda, podes comprobalo a través da Secretaría ou a través da empresa. Xa está. Pideis unha cita a secretaría. Además, eu falei directamente co... Pero sigues cos calendarios no mes de abril ainda, Sí, porque levamos desde a primeira sin contestación, desde xaneiro. Calendario. Sin contestación. Sin contestación non. Contestación clara e concisa. Sí. O que pasa que ti queres ir, non sei a donde. Eu
personalmente co xerente de xestión, e dixo que se ofrecía se vocês querían calquer pregunta, que falen con el, sin ningún tipo de problema. O que quería dicir antes, vostedes non é só para actividades extraescolares, porque vostedes meteron tamén un servicio de biblioteca, aquí nesta hora. É dicir, non te equivoques, a licitación que se fixo non se falou da biblioteca. a ver, Fixose unha licitación con VV Gestión para as actividades extraescolares. sí, E punto. sí. Eso é para o que E a traballa. biblioteca logo, por que como está aí? Por que? A través da empresa de xestión que meteron vostedes. Tendes contratado ahora mismo, hai un contrato con eles... Tedes non, tiveron vostedes. un contrato con eles para unha cousa concreta. Por eso eu pregunto, fixeron vostedes un contrato concreto para o reparto dos calendarios? Fixeron un contrato concreto? Pregunto, ou non? Porque se yo fixo así daquela maneira, eso, cuidado. Eu creo que estás equivocado. Os regalos son prevaricación, Pero poña a denuncia, non amenace, poña a denuncia, este cara, poña. Como? Non foque, estás equivocado. Non foque non. Eu pregunto se ten algún contrato con eso. Consulta. Bueno, consultarei no secretaría. Consulta o tema. Consultarei no en secretaría. Consultarei no As secretaría. denuncias non se amenazan, Consultarei no secretaría. Ben, seguinte pregunta. No decreto da alcaldía, co asunto solicitude de subvención á Diputación da Coruña para o mantemento do personal técnico universitario nos servicios municipais de deportes, vostede, señor alcalde, declara que o técnico nos servicios municipais de deporte é persoal contratado con xornada laboral completa, que pertence ao grupo laboral 2 e que posea titulación de licenciatura en Ciencias de Actividades Físicas e do Deporte. Indica que o obxecto da solicitude é financiar as retribucións de dito técnico durante a anualidade 2022, que corresponde a un orzamento total de 21.620,72 euros, para o que se solicita un importe de 15.000 euros. Dende o ano pasado, o técnico deportivo ten unha reducción de xornada, polo que no decreto o señor alcalde está declarando que ten unha xornada completa. Estánse dando datos que non son correctos. Pódenos aclarar esta cuestión? Eu creo que vai claro aí, non? Non. Por eso lle digo que non la aclare. Nin interpretas tampouco eso. Non o entendo. Non entendo. Aquí pides unha totalidade como se estuvera traballando 8 horas cando ten unha reducción de jornada e traballa 4. Escuta, a subvención está íntegramente porque está a jornada completa. Outra cousa que é a nivel personal, e isto pode aclarar mellor aquí a Secretaría, porque, oye, certifica o secretario e solicitamos nós. É dicir, que non pensa que inventamos nada de aí. Non inventamos nada. Como pode ser que soliciten para un total de 21.000 euros se o traballador vai ganar a mitad destos 21.000 euros? Podes informarlle, secretario, porque ao final é que non me dá ben. Bueno, se teño as miñas dudas, alguén terá que aclarar. Vale, pero si estás a comos. Estabas a comos. En principio que se fai, entendo, teria que mirar o expediente en concreto, porque non me recordo exactamente, non? Pero por los datos que están dando ahora mismo, entendo que o que se está facendo é solicitar unha subvención con un importe determinado en base a convocatoria e as bases que están publicadas pola Deputación, coa posibilidade máxima de gasto que se pode prever, unha simple previsión. A cuestión veirá despois na justificación, donde se non se acada unha cantidad determinada, prorratearase as honras letras e a porcentaxe inicial que financiaba manterase, simplemente con outras cantidades. Ben, vale. Non sería máis lóxico sabendo que está... Pero é posible que poda en algún momento deixar de estar. Claro. Mañá mesmo. Ben, aclarado. Os dous ten de razón. Veredito. Ben, continuamos. Vemos... Non é cuestión de quedar contentos, é cuestión de aclarar as dúdas. Dos tenían razón. Ben. Non, digo que hai unha cuestión relativa. Ben. Vemos nos decretos a adxudicación do contrato menor de servicio de redacción dun plan de autoprotección para o pai. Fíxose sin atender aos principios de liberdade de acceso ás licitacións, publicidade e transparencia. Faise un contrato menor, algo que tanto criticaban cando estaban na oposición. Lémbranse. Pero cunha diferencia, nós solicitábamos 3 presupostos e sempre atendendo a criterios justificados, facíamos a adxudicación. Solicitaron varios presupostos para esta contratación? Cal era a pregunta? Perdona que non che escutei a flotito. Ben. Perdona.
hai un decreto en donde fan unha contratación, un contrato menor de servicio de redacción do plan de autoprotección do PAI. Ben, a pregunta é que tipo de contrato fixeron para este servicio. Si mal non me equivoco, a empresa que sea de riesgo laboral. Ten a licitación que foi feita a licitación, está aprobada a empresa. Dentro do que ten que facer a empresa de riesgos laborales, ese apartado creo que non estaba no concepto da licitación que se fixo. Como é ela a que está levando eso, o normal é que se lle pida o presupuesto a ela, que ademais é unha cuantía menor, para facer ese tipo de que pide na inspección. Foi eso. Pediron solo un presuposto, non? Non foi esa empresa. Claro, esa empresa é a que está facendo... Home, a ver, se ti aquí está aquí o carpinteiro, está toda a historia, vale pedir ao carpinteiro para que poña aquel banco dali que lle falta unha pata. Home, eu penso que habrá que pedir polo menos 3 presupostos para pero saber si vai en línea. Mira, isto está falado... Éticamente, creo que sería o máis ético. Non é pedir unha... 3 presupostos para saber que non se lle está pagando o que queira cobrar. Non, pero non é que eu creo que entende, non vai máis alado, que é dicir, dentro do cometido que ten a empresa que está levando de riesgos laborales, ese apartado en concreto non estaba dentro das súas funcións na licitación. Entón, pediuselle, o mesmo que hai algunha cousa máis que se lle pediu, por exemplo, o tema, cando foi do accidente, o tema dun curso que van dar agora en altura, tamén se lle pediu, e non estaba dentro da licitación. Pero é a empresa que está levando ese tema en concreto. Todo o normal é que se lle pida a esa empresa. Non é unha licitación completa do servicio. Está no propio decreto explicado. O normal, está explicado no decreto, me dice que o normal, entendo eu, é que cando se fai un contrato menor, se piden 3 orzamentos como mínimo para descartar posibles... O servicio completo, pero non eso un concreto non porque está a empresa ali. Eu entendo que xa hai unha empresa que está levando eso, pero ora fais unha nova contratación de algo concreto, e o máis ético sería pedir 3 presupostos, e máis despois de toda a crítica que levaban facendo vostedes aos contratos menores, pero vostedes non, agora utilizan o sistema... Non é un contrato menor que se fai, é un contrato menor. É a asignación dun servicio concreto que ten que facer eso dentro do seu cometido, e non estaba dentro, pero... Un contrato menor. O que se te explica no decreto, se o lees ben, vai ben explicado, Sí, pero no decreto pon contrato menor. É un contrato menor. O contrato menor se utilizan o sistema PP Compromiso por Galicia de non pedimos nada, adxudicación directa. Xa vamos por aí. Denuncio, Estácho dicindo aquí o secretario que está explicado dentro do decreto, pero eu quero que entendas. Se compras ahora un coche, faltaxe unha roda, e tens que ir comprar outro coche, porque a roda faltaba. Eu entendo que isto é unha administración pública. Se se fai un contrato menor, debese pedir mínimo varios presupostos, polo menos para justificar a contratación. Que sea máis eficaz para o Concello que a mesma empresa o leve, pois unha vez que tes os presupostos, se non hai unha diferencia abismal, pois evidentemente por criterios justificados, como pode ser eso, de que a mesma empresa leve varios ou mismos servicios en distintos contratos, podría ser admitible. Non estou dicindo que non, pero polo menos pedir eses presupostos. Antonio, eu creo que... Creo que o explico perfectamente. Non explicas nada. E non queres entender, se estás espeso, estás a tua maneira. Sí, é dicir, é así, licitación completa do servicio. Pero en concreto, iso que pide non estaba dentro do cometido. Explícanos no decreto. O mismo que se cho dicen, e vendrá, e vais a fazer na semana que ven, o tema do curso que hai que facer en altura porque non lo piden. Porque non lo piden. E non lo tiñas feito. E non lo tiñades feito. Vale? Eso é un cometido. Contratos menores. Contratos menores. Éticamente, isto é unha administración pública. Non contrata vostede na súa casa o que lle convén. Eu digo unha cousa. Pode dar clases de todo tipo. Non, eu non dou clases de nada. Pero se dicen que de números e dese tipo de clases que das ti agora como estás falando, creo que diso deixas moito que desear, E agora mesmo estamos dicindo que está explícito aclarado no decreto. Quedou claro. Eu só vou dar un dato, 2 anos e pico de mandato, señor Pereira, 4 queixas da Valedora do Pobo dando razón por erros na contratación e falta de publicidade activa. 2 anos e pico, 4. Sí, todo susanado. Sí. Susanado, claro. Susanado. Como dixe vostede, está arquivado o caso. Efectivamente. Está arquivado. Ben.
Eu creo que Continuamos. Perfectamente. Despois da publicación das distintas convocatorias dos fondos europeos, solicitamos información sobre as convocatorias ás que vai optar o noso Concello. Teñen algunhas previstas? Moitas están solicitadas, solicitadas. Pregunto. Non están resoltas, porque iso vai así. Pero xa empezou no mes de xaneiro, Se podedes ver os decretos do mes de xaneiro, do mes de febreiro, e algún do mes de marzo... De fondos europeos? Fondos europeos, sí, fondos europeos. Fondos europeos. Fondos europeos. Pasa que non te das conta ni nada. Estou preguntando cales. Estaría hecha relación aquí de Chical a cal solicitamos. Decreto non lo lees logo. Leos. Sí, no, Eu estou preguntando a vostede. Xa se ve que o A lees. vostede. Estou che dicindo que desde o mes de xaneiro solicitáronse moitas, non unha nin dúas, eu creo que a vaca máis de 2 dígitos largo, De fondos europeos. Fondos europeos. Vale. Pois se me pasará o listado, como vedes. Ben. Hombre, pero lee tamén algo, Leos todos. Sabe como lín o do contrato menor? No, eso non o leches ben. No. Interprétalo mal. Sí. Ben, continúo. O pasado día 7 fa unha publicación ás 9:16 minutos no Facebook do Concello para animar a veciñanza a asistir á feira, recordando o servicio de autobuses. O mesmo día da feira fan dito anuncio ás 9:16 da mañán. Non pensa que sería pois millor facer o anuncio quizás cun mínimo de antelación o día anterior. De novo, pasa igual que co anuncio do día de Rosalía, que anunciaban os mantéis para os locais de hostelería e despois os locais nin sabían nada nin tiñan os mantéis. Solicitamos máis seriedade e mellor organización por parte da Concellería pertinente. Outro punto. O punto de atención á infancia está quedando pequeno para as necesidades do Concello e queremos que se valora a posibilidade de ampliar o local ou de tratar coa Consellería, se fora posible, de educación a posibilidade de utilizar algunha das aulas do CPI para este fin. Mira, xa un tema que tiña ganas que preguntaras, porque realmente eu quedei un pouco sorprendido, sorprendido, por non dicir outra palabra. Quedo solamente con esa palabra, sorprendido. É curioso que teñamos un servicio de punto de atención á infancia donde se premie máis aos veciños da fora que aos propios veciños de aquí. Porque de todo o servicio que temos de 20 personas que é o cupo, non, creo que 20, cantos temos da baña? Pouquiños, menos da mitad. E quedan fora os nosos e veñen os de fora. Eso foi a vosa actuación, E non me remito eu por decir agora así para arriba, está aí reflejado. Por favor. E agora di que hai que ampliar. Para que? Por de fora non. Por de fora non. Aquí van ter preferencia única exclusivamente polo orde que establezca. Primeiro o Dios e polos altos. Primeiro son os veciños da baña, os nenos e nenas, e depois, se hai vacantes, e dentro da solicitud que tal, mirarás os de fora. O que non pode ser é que primeiro en outro de fora e quedan os de aquí da baña. Porque está pasando eso. Sí, podes levantar, Mónica, pero é así. No, bueno, a min aí sí que non me parece xusto esa apreciación, porque mira... Home, non te usamos a relación que íbamos a ver. Non, sei, pero hai que ver porque eso é así. É dicir, siguen os criterios que están marcados pola normativa, sí, e podelo falar, ora está, desafortunadamente está debaixo, pero falo ca educadora familiar, eso sí que non che... É dicir, non che consinto que digas públicamente que lle damos preferencia aos concellos limítrofes, porque eso non foi así. Aplicouse a normativa e despois, como ben sabes, cando ti os matriculas un ano, o ano seguinte teñen preferencia os que están. Entonces, non me parece xusto que insinúes que se lle dou preferencia aos concellos limítrofes porque se seguiu unha normativa que, curiosamente, se aprobou baixo o teu mandato. Non a aprobamos nós, aprobacha estando ti. Entonces, síguese, se me disculpas, aprobouse a normativa e seguíronse os pasos, tal cual están ali marcados. Entonces, aí, perdóname, pero sí que non estás sendo xusto, estás insinuando algo que non é así. E se queres, facemos unha relación tamén de todos os anos que, cando vostede gobernou, e vemos a cantidade e xogamos a eso, nenos de Negreira, nenos da Baña, nenos de Santa Comba. É dicir, porque eso sí que non é xusto, que estás insinuando. Entonces, que nós lle dábamos prioridade, seleccionaba, eu dicía, como ti és miña colega, meto o teu fillo e deixo do outro. Non, por aí sí que non che pasa. A palabra de insinuación, vou dicir unha cousa, mira. Eu dime conta despois. Hai certas cosas que podes dicir, pero outras, perdóname, pero non. Deixame explicar. A palabra é que no pai
A raíz da inspección que sufrimos, hasta nos chamou a atención a propia inspectora de que lle estábamos dando un servicio a xente que ainda quedábamos nosos e viñamos de fora. Sí, para non se que insinuar, non, é a realidade. Entonces, o que temos que facer é cambiar a ordenanza municipal. Bueno, pero xa vamos tres. Aprobada na tua época. No, sí, pero deixa-me acabar, non, porque é que as mocas aquí que van polo outro lado cando nós estuvemos aquí, os veciños daqui da Baña estuveron todos, e se quedaba vacante, viñamos de fora, viñamos de Santa Como, viñamos de Negrero ou da Luna. Non quedou ningún veciño da Baña sin entrar no pai. Ahora vouche facer unha... Se non aí, iso diga ali. Ahora vouche poñer o exemplo que vivimos nós aquí. Se ti no ano 2022 tes matriculados a X nenos, no que hai máis nenos, entraron 5 da Baña, ponte que entraron 5 na Baña, cubrimos o cupo da Baña que eran 5 e entran 15 de fora. Ti o ano seguinte só vas a ter, imagínate que marchan 5 e quedanche 10 de Negreira e tes 11 entonces quedanche máis de Negreira que de Baña. Exactamente, e querenche entrar 11 da Baña. Botas un dos que está matriculado pola normativa, e é o que está pasando, Andrés, é o que pasou, se non analizo. Analizar non tiñas capacidade para cambiar e modificar a ordenanza. Cando se viu ese... Pero ese problema. Pero ese problema, Andrés, vamos a ver, nós non podíamos, tiñamos os nenos, as matrículas do ano anterior, e tiñamos 12 nenos, e só podían entrar 8. Que facíamos? Se o espacio non o podíamos cambiar, porque por sitio non nos daba e non podíamos ampliar o número de prazas, que facíamos? Que facíamos? E a ordenanza que facíamos? Botábamos os que xa tiñamos dun ano anterior matriculados. Sí, dalle prioridade ao aquí, dalle prioridade ao aquí. Vamos a ver. Eu quería facerlle unha pregunta. No, acabo agora, César, un segundo. Mira, nós vamos ter próximamente, que o mellor xa antes de que chegue o ordinario, vamos ter a modificación da ordenanza. Vale, porque ese problema non o podemos consentir. Perfecto. Vale. Ti ora imagínate que aquí no colexio, se dé preferencia que quedemos daqui sin escolarizar e que veñamos de fora. Parece lógico, non? Hai que cambiar, hai que cambiar unha norma, hai que cambiar ou modificar a ordenanza, hai que facer algo. O que non podemos é consentir o que estamos facendo. Estouche dicindo palabras textuales da inspectora, que sorprendiu. Pero quizás a inspectora ten que analizarlo porque non ver a matrícula e dicir, ala, venga. Pero foi o que nos dixo, cambiar a ordenanza. Pois cambiamos a ordenanza. Canalizo por qué. E a ordenanza con cambiar... Non estou de acordo. Non estás de acordo? Non estou de acordo con eso que insinúas que lle demos preferencia. Aplicouse a ordenanza tal cual. Non chegou a entrar... Ordenanza tal cual, a ordenanza tal cual non é así, Garantizo que non se lle dou prioridade. Non vou entrar en máis debate, solamente se digo que de 20 o que non pode ser é que teñamos... Agora mesmo non te sei decir exactamente agora porque agora entrar... Pero 3 ou 4 rapaces solamente da Baño e o resto de fora. Bueno, eso non é así, Canto é así, Lorena? Os deste ano podemos non traer. sei, o sea, non sei os que entraron este ano, pero a nivel... Poucos, da Baña, poucos. É quedaron na lista de espera. Na lista de espera. En canto dices que ese problema ocurría, o máis normal sería falar con o grupo de goberno e dicir, pois está ocurrindo isto e habrá que cambiarlo. E non botar a culpa que se aprobou unha ordenanza, como que se comentaba aquí unha vez, que tamén se contemplaban pesetas. É dicir, se hai algo que está fallando, a nosa obligación como concelleiros e concelleiras será traerla aquí para cambiar, non? Claro, estamos vendo que hai un problema, non? Póñase no caso que hai 5 nenos ou nenas da Baña matriculados e 15 de fora. E polo argumento que di vostede pensa que con esas cifras a Consellería competente vai permitir ampliar as plazas? Ampliar o local para ampliar as plazas? Non. Eu creo que é ridículo. A petición que acaban de facer vostedes, a pregunta que acaba de facer o señor Pereira. É dicir, se hai un problema, verá que resolver ese problema, non ampliar para aumentar ainda máis o problema. Que xa lle digo que a Consellería competente non lle permite ampliar un concello como a poboación que ten a Baña e os nenos que ten a Baña, ampliar máis de 20 plazas. Xa lle digo que non. Pero bueno, creo que non iba na é a pregunta que fixo ampliar plazas, eu creo que iba na ampliar espacio. Porque incluso para as 20 plazas que hai, sodes conscientes de que é bastante... Ten autorización para 20 plazas. Pero eu penso que o pai, o problema importante que ten... Sí, espacio reducido, pero é o problema de plazas. Bueno, a idea é esa, de, bueno, a posibilidade de aumentalo ou facer de alguma maneira. A mí o que me parece máis grave é o que comenta aquí. O espacio é, temos 20, pero se de 20 lle damos a 15, que son de fora, e quedamos daqui en lista de espera, e temos solamente 5, algo falla. Certo ou non?
Sí, pero aquí o que lles falaba era do espacio. Vale, De pero que o espacio sabemos que está quedando reducida sí, para 20, se é un espacio reducido. Denos solución para eso. A posibilidade de aumentar o espacio, Eu o que quero poñer Estamos mirando hai que valorarlo, xa iso non é a o que ampliación do poñemos. espacio, senón a reestructuración do mesmo, para que teña máis espacios as educadoras. Sí, pero máis como menos toque para estar reestructures aí. ali, como non aumentes, non hai para onde Sí, reestructurar. bueno, pero dentro do que se pode, pues, Porque xa está todo sí. saturado. o que temos que facer e aquí pago o hincapié o que comentamos. O que temos que ter aquí próximamente que vendrá é unha nova ordenanza, modificación para poder darlle prioridade primeiro aquí e se depois sobra se mira con todo o que hace que mirar para que vayan dando. O que non podemos é que entran primeiro os foráneos e deixamos os daqui. Ese problema pasou, é grave, porque se diste pasou un, bueno, pois mira, se nos coloca hasta aí entendemos, pero non unha cantidad desorbitada que é máis do 50%. Creo que 14,6. Creo. Que aí quedamos. Falando así... E se non podemos comprobar, Mónica. Sí, sí, sí. No, por censo E eu os, non pero, sei, pero ollo, gracias por poner. analiza dentro Creo dos que sí, analiza dentro dos foráneos un caso que tes excepcional, que é foráneo, pero porque hai que metelo ten prioridade por temas de traballo, porque é unha traballadora municipal. Pero... Entonces, este tamén, Sí, quero che dicir, todos. analizamos, pero un día non ten ningún problema en vir, nos sentamos e analizamos o porqué desas cifras. Vale. E despois públicamente explicámolas. Entonces eu invítoche, a unha mañá me das unha cita, cos datos encima da mesa, ca ordenanza encima da mesa e analizamos caso a caso e despois públicamente expoñémolo. Entonces, para a semana que me das unha cita, se faz un favor. Que conste nada, quero unha cita co alcalde. Aquí non fai para falta ese nada. tema. Non, pero públicamente quero dalas, porque me estás acusando de que non fixo ben o meu traballo. Non acuso a nadie, Entonces sí quero facer. non te... É fácil. Detectado un problema de que está quedando xente da baña fora, a nosa obligación como concelleiros e concelleiras é intentar solucionar. Alicia, non che discuto eso, Si nadie pero o sí que contrario. pero si lle quero dar é a forma de expresar, entonces creo que estou no meu dereito de justificar, de justificar, Alicia. No, pero non é justificar. Estaba esa frente e aquí non chegou ninguna proposta, verdad? Vale. Bueno, pois detectado ese error pola nosa parte, Perfecto. e cando se trae De todas maneras, non creo que o alcalde teña ningún problema en reunirse conmigo. Non hai ningún, por favor, claro que non. Pero Pero estou che dicindo que eu quero, estou solicitando unha reunión co alcalde, non creo que teña Claro, porque problema. non tes inconveniente. Non tes inconveniente, pero que quero decir eu que este problema temos que solucionalo, non? O deixámoslo río abaixo. Ora, gustaría, bueno, vale, perfecto. Eso sentámonos como o que hai, porque dámonos conta a raíz da inspección, pois ao millón non nos dábamos conta, e o curso está avanzado. Mariano. Ben, con motivo da celebración da Festa Felló, suspenderos as actividades extraescolares que se realizaban no pabillón. Solicitamos que no sucesivo se valora a posibilidade de realizala noutras instalacións en vez de suspendelas. Este é un erro. En cal? Podeme explicar en cales? Bueno, pois ao mellor falando co colegio no patio interior do colegio, Xa se dijo ou que nos non. funcionarios. Full sala. Hai que o pabillón de Lañas, ao mellor O pabellón de Lañas está ocupado, que está... proporcionándolle un medio de desplazamento, darlle unha volta que ao mellor hai forma de, en vez de cerrar 5 días o pabellón, pois desplazar as actividades a outro... Eu se me dá vostede unha solución porque eu barallei todo. Bueno, eu estou dicindo que as clases de Zumba, a súa función agora é facelo, entón que o valore, simplemente. Pero xa valorei, digo que é imposible. Antes na Porque o pabellón de Lañas, 2020, o pabellón de Lañas está ocupado ahora mesmo. Unha parte, non se pode facer unha actividade de fútbol sala. Está ocupado todas as tardes. Estaba ocupado pola actuación, estaba todas as tardes. E logo que hai todas as tardes ali. Están facendo os de pista 4, non sei se os coñecedes. Sí, unha Estaban para unha ensayan. E tiñan programado cos colegios. Efectivamente, de feito fixeron un ensaio aberto aos rapaces de tanto da Baña como de Negreira a semana Que pasada. quero enviar, eu mirei, a ver se a mí tamén fastidia que se perda a clase full sala de Zumba de patinaxe. Varios pais queixáronse, porque, bueno, eu entendo que se queixe, pero tamén me queixaría eu. Intentar buscar solucións, xa sai. Pero non hai solución. Se se fai así, sí que podemos modificar de Zumba, repito, a única, porque non hai instalacións para... Digo eu. E ademais, bueno, patinaxe a min non me na pista de Lañas tampouco me gustaría para patinaxe, pero bueno, sería unha solución se se pudera, pero non se pode. Como te digo dúas palabras máis, é dicir, cando se preparou o tema da filloina estábamos casi en confinamento, estábamos en medidas de restricción bastante avanzada.
decir, tomou a decisión. Pero dices ti, cancelamos, aplazamos as actividades extraescolares. No 2020 fixaches igualito. Si eu non estou dicindo... Igualito. E agora é que o que hago yo paso para a pelota. Señor alcalde, non estou dicindo nin que estuvera mal, nin que estuvera ben. Estou dicindo de baraxar a posibilidade de no sucesivo, se se poden desplazar a outro lado. O mellor ano que ven, pois non está ocupado o pabellón con esta xente o de Lañas, entón se pode desplazar a Lañas. Eso é o que vemos decir, non este sempre pensando que somos tan... Eu acabo de dicir que o pabellón de Lañas... Dice que no sucesivo, o sea, a próxima vez, pois que se valore a posibilidade de, en vez de cancelalas, pois facelas en outro lado, simplemente. No sucesivo, facemos o que teñamos que facer, melloramos todo o que teñamos que mellorar. Porque te vou dicir unha cousa, antes de facer a actuación da festa de Fillón no pabellón, están aquí os compañeros que poden decir, fixemos os contactos pertinentes e fixemos todo o que tiñamos que estar na nosa man para facela en outro sitio. Pero por diversas circunstancias e por diversas problemáticas que teñamos, non podemos. Si, só sabemos que non hai un sitio... No, pero ti non sabes da gestión onde nós queríamos facer. Non se pode facer, punto, pero aí está. Vale, perfecto. Ben, continúo. O pasado 5 de marzo tivo lugar no noso concello o desfile do Entroido. Os carnavaleiros de Barcala son, sin dúbida, uns dos grandes protagonistas desta festa no noso concello. Dende fai moitos anos, esta agrupación ven facendo rir a todos os presentes, sendo unha das comparsas máis esperadas polas súas coplas de crítica á sociedade. Durante máis de 20 anos veñen asistindo ao noso Entroido e por veces foron prácticamente os únicos que desfilaban como comparsa. Foi vergoñento ver como este ano se censurou a súa actuación e non deixaron interpretar as súas coplas como os anos anteriores. Parece ser que non lles gustaba o que iban cantar e decidiron reducir o tempo da súa quenda e non deixarlles cantar as coplas que tiñan preparadas. Todos os veciños ali presentes fomos testemunhas de como os carnavaleiros intentaron cantar mentras se lles daba a orden de rematar a actuación. Eran os últimos desfilando, o que non implicaba atraso ningún no acto. Pero aínda foi máis vergoñento cando desde o Concello se dá a orden á charanga de comenzar a tocar co fin de evitar que se escoitaran as comparsas. O da transparencia parece ser que son máis de censura que de transparencia. Estes comportamentos de censura son intolerables por parte dunha institución pública, polo que solicitamos a dimisión da concelleira encargada da organización deste evento. Mira, espero que a miña dimisión, a mí, se a pides por eso, vamos, podo estar máis que orgullosa polo traballo todo que levo facendo desde o 15 de decembro que me sentei aquí. Bueno, pois... Vamos a ver, Antonio. Madre mía, no, di a outra madre mía. Ana, non fagas tantas muecas, por favor. Fai un comentario que dizer, e me parece correcto que fagas a pregunta. Por un lado é o vosso grupo, pero iso que estás facendo, a palabra que dices que é intolerable, trasládogla. Estás dicindo mentira con mayúscula de todo iso que estás trasladando. Aquí o compañero que te vai agora falar, falamos cos que actuaron, co tema dos carnavaleiros, de Barcala toda a historia. E non foi así. Non foi así, vimos todos os veciños ali. Ti non viches nada. Ti non viches nada. Está dicindo que eu estaba aí. E viñeron falar comigo. Estás dicindo mentira, joder. E os mismos veciños, todos dicían o mismo. É dicir, fala, parece mentira que se censure desa maneira. Mira, bótale a culpa á concelleira. Quen foi a que estaba de speaker aí no carnaval? A speaker dicindo, acá, fuera. No, así mismo. Non dixa a verdade. E incluso veciños, cando empezou a tocar a charanga, non dixa a verdade. Por favor, deixade, non deron nos orden de tocar. Ela brindoulle, eu estaba aquí na porta, aquí cerca, brindoulle o micrófono para que actuara e fixera unhas coplas. Brindoulle. Pero onde estaba vostede? Onde estaba? Se o único que lle decía era... Onde estaba vostede? No. Sí. No, teño que decir que eso é certo, De feito, pero vanme decir o que houve eso? Por favor. A speaker que lle deran un micro porque a megafonía non lle... Por eso digo, onde estabas ti? Preguntando aos carnabaleiros. Pois pregunta, eu estou falando con eles. Pregúntalle. Estou falando con eles. Pregúntalle, todos vimos o que pasou. Todos vimos que se lle mandou acelerar, que se lles mandou continuar, que non se deixou cantar, que cando empezaron a cantar empezou a charanga. Bueno, moi ben. Non é certo. Sigo pensando que non é censura. Vives en un mundo. Que a realidad estou dicindo, brindoulle a, como chamamos, Lupe,
brindoulle o micrófono. Porque a súa megafonía non non, iba, e que a queremos nosa a nosa. funcionaba, E anduveron eles ali. en contacto con Brindoulle, pero están aí testigos. No, testigos hai moitos. Non hai ningún problema. Todo ti. Xa viron como nas redes Moneda sociales, falsa, como a moneda- xente explicou que viu, como todo o mundo dixo que pasou. Sí, Pero hombre. vostedes eso non o ven. José Antonio, os carnavaleiros non tuveron a oportunidade de facer a ceremonia de casamento que todo o mundo vimos aquí, non lle funcionaba a megafonía, ben biche dos problemas que tiñan encima do camión, repartiron as coplas que chegaron ás mans de todos nós. Quen censurou? José Antonio, de verdade, O Concello. De feito, publicaron O Concello lle mandaba continuo e non lle deixaron cantar, e cando empezaron a cantar, mandaron tocar a charanga. Distinguido un posible solapamiento por organización. Non había solapamento, que eran os últimos, eran os últimos. E sempre se lles deixou cantar e decir o que quixeran. Tamén se lle Sempre. dixo nesta ocasión. No, nesta ocasión no. Nesta ocasión no. No, eu vino, non falo do que había nas redes, eu vino. E como eu, montón de veciños que estaban aí. Un montón, pero veicho todos. Veicho no ti. Sí, Quería decir simplemente unha cosa, se me permitides. Auténtica mentira. En primer lugar, señor Pereira, que usted pida dimisión da Concellería de Cultura por este acto, creo que se confunde. Vou dicir así, sí, sí, confunde, sí, non, sí que se confunde. Creo que se confunde. Intolerable. Estou, por favor, eu non interrompín. Eu estou de acordo que iso foi un malentendido desagradable. Malentendido. Entendo perfectamente. Aquí eu podo asegurar, xurar polo máis sagrado que hai. Home, sí, pode. Déxame falar. Que parecemos nenos pequenos Estou interrompidos. deixando falar, non? Estou dicindo Pereira, por favor, hombre, que podo xurar polo máis sagrado que hai que aquí ninguén censurou nada. Vostede pensa que a min... Vostede desde cando con estes carnavaleiros? Dicir que a min, que me pode ofender, que me fagan aí unha parodia, se a parodia máis grande xa fixeron vostedes hacia min. Xa dixeron que me vendera, que cobrei, motivos ocultos, que o Partido Popular me pagou, que vostedes fan aquí vostede busca unha manifestación para apoiala vostede mesmo. Estou falando. Pereira, por favor, Pereira, é a segunda, deixa falar. Se a censura fala a ti mismo. Deixame falar. Vostede mesmo convocou a xente para apoiala vostede mesmo. Aquí na plaza. Recorda, o goberno lexítimo, non sei que. Pero hai máis entroidada máis grande que iso. Hai entroidada máis grande que iso. Que alguén pense que a mí me pode ofender iso, que eu intervín para censurar algo, é que non está ben da cabeza, señor Pereira. E recoñezo, eu públicamente pedín disculpas, falei con eles, e chamei nos 40 veces, ofreceuse desde parte do Concello para poder emendar ese malentendido ou ese erro, que viñeran á festa da Filloa a facer as súas coplas ou que quixeran, que eu estou de acordo con vostede, que hai moita xente que ven simplemente a ver os carnavaleiros de Barcala. Eu o primeiro, que dicir que nos quixemos censurar e vostede pedir a dimisión da concelleira. Señor Pereira, eu sabía que vostede, desde que está aquí no Concello, está fora de sitio, pero era moito máis. Moitísimo máis. Moitísimo máis. Ben. E nada máis. Reiteramos desde aquí a solicitud de dimisión da concelleira. Pois sí que... Eso é despreciativo que estás facendo. Despreciativo. Pero é o que saben facer, é despreciativo. Pero rojo non te pos, Cando teño razón non me poño. Non me levas así. Estou segura de que se fala que a súa compañeira Mónica que estuvo ao frente, se pode solidarizar un pouco con un fallo de organización que podemos ter calquera. Un fallo de organización foi que empezaron ahora máis tarde. Un fallo de organización pode ser calquera outra cousa. O que a censura de que non se lle deixe cantar as súas coplas, iso non ten explicación. Pero bueno. Si, eu creo que primeiro hai que saber o que significa censura para saber que é o que pasou. Sí, en fin, a censura é o seu. Primeiro a moción e ora aos carnaleiros. Sí, claro. En fin. Tiña preparado eso, verdad? Eu creo que cando estábamos, non sei, estábamos que tal, viñan cos copos o carnaleiro de Barcala, e nos cuitamos, que máis nos censuramos nos tempos que estaban recaídos Si eu non estou falando, acabo de decir que leva máis de 20 anos vindo. Señor Pereira, levamos todavía escutando os carnavaleiros. Un fallo pode ser eso, que se aparquen mal os coches ou que se empece un pouco máis tarde ou que o recorrido se teña que cambiar por circunstancias.
que non se deixen actuar porque non interesa ou non queren, iso chamase censura. Iso, o que estás facendo, digo che outra palabra, despreciativo. Eres así en todo, e non tes clases de ética, nin ti ni nadie. Beso que non... Despreciativo. Non interesa. Despreciativo. Continúo. Bien. O Concello de Baña mandou a algunhas asociacións un panfleto sin firma nin cuño, donde lles decía que o Concello tiña un programa de axudas a asociacións para o fomento de actividades culturais ligadas ao Entroido e anunciaban a convocatoria dunha bolsa de 2.000 euros e que se puseran en contacto coa Concellería de Cultura para a solicitude. Queremos saber a que asociacións se lles mandou eso, se se lles mandou a todas ou só a algunhas. Onde está a publicación das bases de dita convocatoria? Entendemos que para haber unha subvención do Concello terá que haber unhas bases, terá que haber unha convocatoria e a quen se lle dou esa subvención? Non é unha subvención, o secretario pode explicar, porque estuvemos, de feito, amañando o necesario para que fora o máis legal posible, que non fora unha subvención, enviouse a todas as asociacións do Concello. A todas? As asociacións a todas? A todas. Asociacións culturais. Culturais. Do Concello a todas. Ben, se é unha convocatoria dunha bolsa... só se presentou unha. Se é unha convocatoria dunha bolsa, entendemos que ten que facerse unha convocatoria pública desa bolsa. Terá que haber unhas bases, terá que haber un algo, un expediente. Ricardo, sí, sin problema. Temos todo eso. O que creo recordar que se fixo foi un simple anuncio do que se iba a facer. E fíxose. Entón, o que se iba a facer era unha inclusión desas axudas dentro dos novos orzamentos. Simplemente era un anuncio sin ninguna maior trascendencia xurídica. Entón, é un anuncio, pero non se poden dar. É que non se están dando. Non se dou ninguna subvención. Non. Teránse que dar, ou ben por un acordo expreso dunha línea de subvención, ou ben porque estén previstas nominativamente no orzamento, con carácter, digamos, posterior á realización da actuación subvencional. O sea que non, como se pode, como se suele decir, non era nada. É un anuncio. Non tiña validez ninguna. Era un anuncio. Validez é o que se fai 2 anos. A ver, sempre, que será mellor? Facer iso ou darlle a unha persoa en concreto que non ten asociación nin é representante de ningún colectivo con CIF regulado, darlle unha subvención así antes vostedes denlle unha subvención a unha persona antes de publicarla no Facebook Axuda para todos e todas. Era un anuncio. Claro, xa non hai convocatoria. Que vostede critique, que vostede debería estar caladiño e non dicir nada. Nós fixemos unha convocatoria. Vostedes fixeron despois aislamos locales para a xente que vostedes deronlle unha subvención antes firmada, antes de dar a subvención. Falen de antes. Antes. Den unha subvención antes o que era entón, un anuncio que non era nada. Porque vostede critique isto e que é de verdade política que fai vostede, señor Pereira. Queremos solicitar tamén un informe dos gastos que ocasionaron o que tuvo a celebración do Entroido. Outro punto. Cando puseron as juntas de goberno, solicitamos formar parte delas co fin de ter coñecemento dos acordos que nelas se deciden, xa que sabíamos que non nos iban facilitar a tempo as actas das mesmas, e así é. Levan feitas varias comisións de goberno e a día de hoxe non temos as actas das mesmas, polo que non podemos desenvolver a nosa labor de control e fiscalización. Vostedes eran os da transparencia e o diálogo, xa o vamos vendo. Solicitamos copia das actas das comisións de goberno. É que un queda asombrado leendo. Primeiro, xa non lee ningún decreto, non lee esa convocatoria, varias convocatorias. Sabes cantas fixemos? Unha. No, varias ten que ser por menos 2, Unha. Senón non digas nada. No, fixemos 2. Unha é a Constitución, que foi no mes de febreiro, a Constitución, e a outra foi a de marzo. Entón dixen ben o de varias. Varias. Pero varias non dixetes con ese sentido. Sí. Dixetes unha, non entendes mal o que é varias ou entendes mal o que dices de varias.
O caso é que non temos acta da Comisión de Goberno, polo que solicitamos que se nos den en tempo e forma as actas das comisións de Goberno. Tranquilidade. Ben, continuamos. Dende o Nadal son continuos os problemas do transporte escolar dos alumnos do CPI, bueno, xa antes, pero aumentaron. Atrasos nas recollidas, autocares en pésimo estado, problemas de mecánica para abrir e cerrar as portas. A semana pasada, un destes autocares sufriu unha saída de vía que, por sorte, non tivo repercusión nos alumnos que nel viaxaban. Pero de ser un accidente máis grave, as consecuencias poderían ser moi dramáticas, xa que o autocar carecía de cintos de seguridade. Solicitamos que pidan unha reunión urxente cos representantes de Monbús na que poidamos estar presentes e participar co fin de exixir que de inmediato dispoñan para as rutas da Baña uns autocares en perfectas condicións e sobre todo con todas as garantías de seguridade, incluídos cintos de seguridade en todos os autocares. Podo intervir? Vamos a ver, si é certo que hai unha serie de deficiencias ou problemas no servicio de transporte que non pasa só aquí na Baña, pasa en varios sitios. No primeiro momento, xa desde hai meses, é algo inconcebible, pode ser as competencias non son do Concello, evidentemente, son da Xunta de Galicia e tamén da propia empresa. No momento que entramos a gobernar, xa nos pusemos en contacto, supoño que vostede tamén, nos seus 2 anos de alcalde, tamén se poñería en contacto co responsable daqui de Comarcal. Nós tamén sabe que é o presidente de Monbús, non? O señor Raúl López. Tamén tivemos 2 xuntanzas con ele, non directamente nós, pero a través dun sindicato. Onte mesmo falei outra vez co coordinador desta zona e acordamos volver a reubicar as liñas de transporte para que sean máis eficientes e máis efectivas. E para iso teñen que estar de acordo o colexio, AMPA e entidade local, neste caso o Concello da Baña. Falei con representantes da AMPA, falei con representantes do Concello e acordamos despois de Semana Santa xuntarnos con este señor Rodrigo, non sei o apelido, que é da zona que leva esta zona, para reubicar e volver a facer as liñas de transporte para que sean máis eficaces e eficientes. Do tema dos cintos de seguridade, como vostede saberá, porque vexo que é un experto en autobuses, houve unha moratoria de 6 anos na que se lle deixaba utilizar para o transporte escolar autobuses sin cinto. Esa moratoria remata en setembro. Entón, en setembro van estar todos os autobuses, ou é un compromiso deste señor que en setembro estean todos os autobuses con cintos. Para ser máis exactos, a semana pasada sí que ocorreu unha incidencia que non grave, evidentemente, que non pode pasar. Ademais un autobús que me afectou a min directamente, e ese autobús no momento que chamamos foi sustituído o día seguinte, ou polo menos dixeron que estaba sustituído o día seguinte, non sei, o día seguinte sí que non houve ningún tipo de problema nesa liña, pero bueno, o compromiso deles é que en setembro teñan todos o cinto e que sexan os buses modernos. É o compromiso que temos, evidentemente non é competencia do Concello, pero creo que máis non se pode facer. Cando chegamos a ter 2 xuntanzas, bueno, unha foi telefónica, non foi outra xuntanza persoal, co propio Raúl López, creo que moito máis non se pode facer, señor Pereira. Non sei o que fixeron vostedes cando estaban no goberno, pero... Eu creo que máis sempre se pode facer, señor Ramos, claro que sí. Sempre. Entendemos que sí que hai esa moratoria para os cinturóns, pero eu creo que debemos de facer forza desde o Concello. Xa está feita. Presionar máis. Eu creo que non vale decirlle aos pais que a partir de setembro hai cinturón en todos os buses. Só se pola mañán un autobús seguía sin cinturóns de seguridade. Temos que pensar que daqui a setembro, se volva a pasar o que pasou outro día, bueno, pois por desgracia, hai un desnivel máis grande ou calquera cousa, os rapaces que vayan ali sin cinturón, despois vamos ter que lamentalo. Eu creo que non é suficiente. Eu creo que temos que presionar máis, e xa o digo sin asperezas aquí. Sin asperezas vostede non sabe falar. Estou falando, xa digo aquí sin asperezas. Se teño que ser astro que se poña a traballar, pois sou. Pero eu creo que desde a cordialidade, se pode decir de alguma maneira, hai que volver a insistir, ter unha reunión con eles, e poñerse máis serios, e exixirlle non en setembro, sino que teñen que ser a partir de xa. Os rapaces non pode ser que en outros concellos teñen outros autobuses
que sí teña cinturón de seguridade, e que pa aquí pa Baña, pois que en 2 líneas, un par de veces a semana, que nos metan o bus, que non vai a outros concellos. Eu creo que non podemos permitir eso. Eu creo que deberemos de presionar todo o posible, se hai que chamalos, e insisto, eu son partidario de facer outra reunión máis, e insistirlle, e presionar de todas as maneiras posibles. Non podemos esperar hasta setembro para que todos os autobuses teñan cinturóns de seguridade. Que os leven outros concellos, pero os nosos nenos do noso concello non poden viaxar sin cinturón de seguridade. Eu estou completamente de acordo que é un tema importante. Eu falei moitísimas veces con eles, eles din que legalmente que poden estar hasta setembro, e hai compromiso que en setembro que estén todos con cinto de seguridade. Evidentemente, claro, que me gustaría que mañán mesmo tiveran todos os cinto de seguridade, porque vendo o que pasou en Lalín, pois algo que pasou nos aquí a semana pasada. Sí, vale, pois se fora competencia do Concello, podíamos asumila. Eu creo que pouco máis, volvo a incidir, pouco máis se pode facer, pero se vostede quere facer as xestións oportunas, eu insisto no mismo, que desde o Concello, estou segurísimo, que desde o Concello se pida. Ahora estou no meu turno, por favor, por favor, estou no meu turno. Eu estou seguro que vostede, con 2 anos e pico de alcaldía, cando estive en alcalde, fixo unhas xestións formidables. Estou seguro que falou moitísimas máis veces que eu como un vos, estou segurísimo, pero ahora están vostedes e traballan vostedes. Entón soliciten unha nova reunión para presionar e que todos os autobuses onte mesmo con el, solicite outra reunión. Os autobuses que levan os nenos da Baña non poden ter falta de cinturóns. Moi ben, Antonio. E se non queren non o fagan, non pasa nada. Está ben a pregunta, está ben, eu creo que xa se contestou, claro, pero vou decir máis. Xa está contestado. Espera, hombre, tranquilo, non te ve... Ten razón. Que non é a razón, é todas as peticións, mobilidade, Jefe Territorial de Educación, Consellería de Educación, como dicía o propio César, o encargado de zona, o propio jefe de Monbús, AMPA, eu falei que a presidenta da AMPA, antes existí varias, eu duplicaríache ou triplicaríache as varias veces que eu falei que a AMPA e poñerme ao servizo cando todos os problemas, para falar e comentar de cando chegaba tarde, cando fui polas heladas, cando fui por o tema de puntual de que chovía dentro, da porta, desto, é dicir, todo, sabemos, e queremos perfeccionar todo eso. Claro que sí. Cambiaron o autobús porque estaban a mellor facendo outro concurso e iban para outro lado. Sabemos como funciona todo eso. Bueno, pusémoslo de manifiesto e seguimos traballando en eso para que se cumpla a legalidade. É dicir, se hai a moratoria, hai a moratoria. Bien. Como todas as cousas, empezarán o novo curso pois con todo dentro da legal. É como agora se te coñen co móvil, pois son 6 puntos, antes eran 3, son 6, pois son 6. Antes permitíase pola moratoria, pois agora non se permite. Entón estamos en eso, como decía César, eu creo que en eso, todos os días, se en algo é a preocupación, é deso. Desa de moitas cosas. Non estou dicindo que non. Estamos mellorando, é dicir, que iso non quita de que puntualmente pois haxa casos destos. A semana pasada as portas non abrían, casi pillan a un rapaz, porque probaban, abre, cerra, non abren nin cerra. Entón eu creo que... Hasta septiembre. E esos autocares pasan a ITV, non hai... No, a nivel legal poden telo, sí, pero a nivel legal estamos de acordo, pero mellor se fora o teu fillo pequeno, pero teríamos que, habría que presionar, e hai que presionar para que o fagan. E se hai que pedir 3 reunións máis, pois pídese 3 reunións máis, que é o que estou solicitando aquí, que se pida unha reunión a maiores para falar ca empresa. Cantas reunións tivo vostede en 2 anos e medio de alcaldía? Se a empresa está dentro da lei... Tivo algún? O que está claro que temos que seguir insistindo, porque o que non podemos é despois que pase unha cousa e que nos queda aquí o lamento de decir, mira, falouse por iso chamamos, entón temos que buscar todas as posibilidades para agotalos todos. Eu sei que teñen a moratoria e que por lei se queren non o fan, pero bueno, o mellor pois hai que sacar unhas notas de prensa, hai formas de presionar para que o fagan o antes posible. Pero podeme... Se nos pasan a ITV, pois sí que podíamos falar de presión, porque se nos pasa a ITV, vale, ten a morta hasta septiembre. A ver, hombre, que todos... me parece moi serio, que se peche a porta, que sí que te entendo. Que casi atropella un nino. Isto por min, é que foi moi grave, claro, é que non estamos... Pois calquera día pasa, e non podemos esperar a septiembre, a que un nino queda atropellado.
E non era meu fillo, No, é igual que podía ser. Pero eu vino, É igual, sea que sea un asunto grave e que tal. Pero eu quero que me contesten vostedes cantas veces se reuniron vostedes como un bus, 2 anos e medio. Como un bus leva traballando aquí, creo que este ano, na máis. No. Aquí sí. No. Sí, sí. Bueno, vostede reunirse con mobilidade? Con mobilidade, reunirme, sí, en Coruña. Pero tamén estou dicindo que me reuní polo tema mon bus, está pedindo máis. Polo tema mon bus, e falei co Rodrigo López 2 veces tamén. Entonces, eu non estou dicindo quen fai máis, quen fai menos. Estou dicindo que volvan a solicitar outra reunión, pero que lle estou dicindo que falei onte con el, que lle estou dicindo que falei onte mesmo con el. Pois, se eu non discuto que non falara onte, eu estou lle propoñendo desde aquí unha nova reunión, ainda que falara onte, pois é moi fácil, chamo e dille, mira, temos os pesados do PSOE que se queren reunir, xa está, e diránlle sí, pero non é o pesado, se lle di sí, pois tratamos o tema, non é tan complicado, se fala vostede, vostede fala sempre, non pasa nada, como fala vostede, non pasa nada, mire, se non quere facer non o faga. Xa está, creo que non dá para máis o tema. Pero non é vostede que di que dá para máis ou para menos. Deixeme falar ahora a min. Podo falar? Que lle dixo o alcalde que o que dá para... Pero vostede que interrompe continuamente, por falar de censura. Estou lle dicindo que se quere, fale que a directora do centro, que eu mesmo onte lle dixen que cando poidera que tiñamos unha reunión a AMPA, o Concello e Monbús, e díxome que despois de Semana Santa que nos reuníamos. É así, é dicir, que se pode facer moito máis, pois non sei que se máis que se pode facer. Facer manifestación, facer non sei que, parece moi, está solicitado, pero... Perfecto. A semana pasada recibimos a invitación para a Festa da Filloa, onde non se especificaba que estábamos invitados. Evidentemente que a Festa da Filloa estábamos invitados, pero solicitamos que no futuro se especifique un horario ou algo concreto para poder organizarnos, porque non sabíamos se tiñamos que ir a apertura o sábado, se era só pregón o domingo, bueno, pues un pouco máis de concreción nese tipo de invitacións. Tras a realización da Festa da Filloa, solicitamos copia do convenio do Concello coa Asociación da Pedra da Filloa e un informe dos gastos que asumiu o Concello. O pasado día 13, o Concello organizaba e colaboraba nun acto ao mesmo tempo, o mesmo día. Os dous actos solapábanse pola mañán. Moitos veciños nos transmitiron a queixa pola mala organización ou facer coincidir os dous eventos. Solicitamos máis seriedade e mellor organización para que se poda asistir a dous eventos. Sabemos que un deles só colaboraba, pero intentar que non coincidan na mesma mañá, porque además eran dos eventos a que... Pero vou explicar o porqué os dous eventos coincidiron e porqué non se cambiaron. Lle gustaba poder ir aos dous. Coincidiron porque un deles, o cal, bueno, Mónica Sabio estaba invitada, o aforo era reducido, entón xa cas invitadas e cos asistentes que iban a vir con esas invitadas xa completábamos o aforo, e por eso non decidimos suspender un acto ou outro. Simplemente por eso. Mira. Por temas de aforo, no sitio no que se fixo. Non era para que se aplacen ou se... Non, pero comentoche que non se falou de que non se... Era un acto que moita xente que iba a ese acto das mulleres era que lle gusta ir ás andainas e tal e cual, entón iso que se falaba era, jolín, que mala organización porque podendo facer un a mañán e outro a tarde, pero non se cambiou de data nin por horarios, por esas cousas, porque os aforos eran reducidos, a xente que viña xa ocupaba o aforo da aula de música, entón non se fixo modificacións por ese motivo. Pero vostede sabe que dos actos foron, non? Un foi polo acto de celebración do 8M, outro foi en Andaina. Sabe quen organizou a Andaina? Acabo de decir, non, estou preguntando, se sabe vostede que o Concello colaboraba nun deles, non organizaba. Se o Concello colaboraba nun deles e non se podía facer o día anterior e a propia organización decidiu facer ese día, o Concello non ten nada que dicir. O día anterior era un troido, o día posterior... Eu non dixen que cambiara ningún... pero acaba de decir vostede mala... E le comentei, estaba comentando ese tema de que era unha pena que uno se fixera, pois, tócame falar a mí, das mulleres pola tarde e Andaina pola mañá, entonces, porque coincidía que xente que iba, das mulleres incluso, moitas ondas que van habitualmente a Andaina, entonces viñan con moito gusto a un, pero quedoulle pesar por non poder asistir a outro, entonces, se se poden rectificar esas cousas, pois... Si, eso está ben a pregunta que fai. Pero a formulación creo que é errónea, porque vostede di mala organización. Se acusa de mala organización, e non hai mala organización. Fíxese o mellor posible, e é imposible, non había máis posibilidad de poñer as datas diferentes.
porque un organizador non é o Concello, que é o Concello colaborador simplemente. Vostede sí que me parece correcto o que está facendo, pero está mal formulada porque xa di falta de organización e seriedade, cousa que eu non lle permito porque neste caso non é certo. O pasado día 22 foi publicado no BOP o anuncio das publicacións das prazas de capataz e educadora familiar, pero non se publicaron no Facebook do Concello ata o día 25. Por que se tardou 3 días en publicar? Esa... Sí, no, foi un fallo de comunicación, nos comentamos ya a empresa, e bueno... Saliu estaba publicada na página web, eso sí. Pero non no Facebook, na página web sí que estaba publicada, despois demos hora de que está máis publicada no Facebook. Tratar que non pasen esas cosas, porque moita xente está pendiente desas plazas, hai uns días limitados para poder inscribirse. Pero bueno, quero dicir que na página web estaba publicada. Sí, pero cando estaban vostedes no Facebook non se publicaban. Cando estaban vostedes, no Facebook non se publicaban este tipo de publicacións, que eran só na página web. Fixeron varias preguntas ao respecto desde a oposición. Non se publicaba en ningún momento. De feito, na página, no Facebook non se publicou porque non tiñan orde, o sea, xa anteriormente vos non o publicado desde na página web e como non demos orde de volver a facer que só se publicar na página web e no Facebook continuaron con ese traballo hasta que lle damos. Vemos que os camiños desfeitos polos madeireiros siguen igual, pese a que vostede, señor alcalde, afirmou que había falado coas empresas madeireiras. Solicitamos que se reitere ese tema e que se faga uso dos avales para que se reparen. Estamos tendo bastante bo tempo, un momento en donde as compañías que os refixon pois teñen capacidade, teñen tempo, o tempo axuda a que os deixen nas condicións nas que estamos. É certo que non veo o inverno que veo de outros anos como donde pon un rache ni un, dos que fixeron ni un ao lado da casa do Cordillal de Obras, é curioso que estuvo ali a madeira durante 2 meses e allí estaba obstruindo para arriba e abaixo, pero mira. Eu acórdome que Mancebo reparou dous, tranquilo, me deja contestar, porque te é que vos estás embalado. Mira, a 6:30 da tarde, e con testigos, enfrenteime en tono cordial a empresa que estaba, en tono cordial, sí, pero por lo menos falei con eles, cosa que o concellal nin ao lado da casa, algo decía, ali, en Facín. E podedes ir ver se queres mañá, se está ali a madeira que he cortado, porque non é que puxera poñer no camiño, que é curioso, está seco agora, é certo que non choveu, mañá chove, e dixo, home, saca do camiño e la ponemos aquí na finca, que está a unha altura xa bastante curiosa, ven o camión nada máis que facer así. Pero que é curioso que a botan para o camiño, é dicir, como non se mire, que pasa? Esta pregunta que faz ti, outro día tivemos unha reunión con Medio Rural e con outros alcaldes tamén que estábamos dentro, e claro que é certo, temos unha ordenanza, o que temos que ter é vigilantes, o alcalde, concellales, e non chegan. Isto único parece que ten que vir aquí a, non digo a Guardia Civil, os guardias rurales ou a que corresponden, é que lle metan en cintura, porque ao final é que queren facer, non digo todas as empresas tampouco, non vou generalizar, pero moitas delas é a falta. É certo que este ano veu un tempo máis benévolo que outros anos, é certo, reconozco. E non se fixeron tantos perfectos, pero están facendo. Por qué? Porque a maquinaria é a maquinaria dos madeiristas, que é tremenda, e as agrícolas tamén agora que son pesadas, e todo axuda a tal. En iso estamos traballando e seguiremos, estamos para que a xente cumpla, que realmente o camiño é para todos, non solamente para os que cortan a madeira que os pagan, porque detrás deses vendrán outros, pode ser para todos, en eso estamos, pero cumplen entregando a fianza, e te invito a que a vayas ver para que vexan como se entregan a fianza, e se fan uso delas, das fianzas, con valoración dos perfectos ocasionales. Ben, fixeron uso de algún, esa? Fixeron uso de algún? Pregunto, non di que se fixeron... Estás facendo a valoración dos perfectos ocasionales para facer uso dun. A día de hoxe, a dirección do CPI da Baña sigue sen ter confirmación oficial das melloras no edificio anunciadas por vostedes. Teñen algún dato novo sobre o tema ou sigue todo como fai 3 meses? Eso que estás dicindo ti é decir así, vai a lanzar un balón a ver onde cae, se cae no colexo ou se cae na Catedral de Santiago. A dirección
a dirección do colexio de viva voz, e con testigos, ante o delegado que estuvo aquí o domingo, e había testigos, as melloras que se van a cometer, casi chegou o momento, ou quería cometer durante o curso. No, eu pregunto se hai, claro, eu pregunto se hai algunha novedade. Fíjate algunha gestión di para isto? Ni unha. Mandamos 3 ou 4 escritos, incluso sacamos unha nota de prensa. Que curioso, a nós non nos recibían. A nós non nos recibían, debía ser porque éramos do PSOE, entón en Coruña non nos... Eu preguntei se conocías a Indalecio, dixécheme que non conocía. Solicitamos 3 reunións, non hubo sorte, eso é a realidad. Pero bueno, por eso lle digo, como a vostede son do seu... a súa corporación. Pero a mí tamén me reciben os que son do bando... Pero a mí non me recibiu, non foi capaz de recibir. É que nós non recibimos a todos, pero nós non fomos capaz. Despois de 3 ou 4 requerimientos que se lle pediron, non foi capaz de recibirlos. Por eso lle pregunto se ten algún dato novo ao respecto. A ver, están traballando no tema. Eu voulle facer unha pregunta. Estás dicindo que a dirección do centro que non sabe nada máis... Cando falou que a directora vostede? Onte me non falei con ela. A min díxome que oficialmente non tiña... Evidentemente non hai un proxecto. Aí ten toda a razón do mundo. Foi o que me dixo. Eu que pregunto aquí, por si vostedes oficialmente teñen algún dato. E pode explicar vostede a quen lle mandou a solicitude de reunión? Ao señor Indalecio Cabana? Sí, o mesmo. Non, era simplemente por saber, porque eu non... Sí que sabía a nota de prensa que mandaron, pero non sabía que... Creo que... Pero bueno, con a nota de prensa... 3 ou 4... Eu creo que mandando... 3 ou 4 solicitudes. Sí, pero creo que mandando unha nota de prensa a través do Concello dicindo que non se reúnen, creo que non é boa idea para que se reúnan. Se non se reúnen, habrá que decir as verdades, que non se queren reunir. De política sabe vostede solo, pero eu creo que non é unha boa medida. Mandar unha nota de... Como lle parece? Non, como sabe, como estudiou, como se preparou. Sí. Tampouco se quere reunir os de Aguas de Galicia con usted. Ante os requerimentos que lle facían non se querían reunir. Aguas de Galicia non contestaba, non te enteraba. Fun ali dúas veces e entenderonme perfectamente. Sí, xa se ve. Perfectamente. Non contestan nin os escritos. Perfectamente. Veñan as sancións despois. Continúo. A Diputación da Coruña, no marco do Plan de Emprego Local, vende publicar as bases reguladoras das axudas PEL 2022, o pasado día 28, PEL Emprende Investimentos, PEL Autónomos, PEL Pomes Creación e Ampliación, PEL Mantemento. A que espera o Concello a sacar a publicación e informar aos veciños? Esa é a Diputación. A Diputación... Todos os concellos están quitando as bases, publicitándoa para que os empresarios, os comercios, o tecido industrial de cada concello este atento e poda optar a este tipo de bases. A saliu, e a día de hoxe, ainda non está publicitado, nin posto, nin na página web, nin no Facebook do Concello. Entendemos que son desas axudas importantes que teñen que ter os nosos veciños, e que maneira de informalos, eles evidentemente non están mirando o BOC, onde sale publicado. Entendemos que o Concello, igual que anuncia outras axudas, como de cambios de electrodomésticos ou cousas destas, pois debe de publicitar este tipo de convocatorias. Solicitamos que se faga o antes posible. Eu parece que decías polo PEL do Concello. Non. Está mal. Ben, comentaros que na parroquia de Cabanas andan dous cans soltos, a verdade que non lo acaban de comentar hoxe. Chamaron dous cans abandonados, que os veciños comentaron que chamaron o Concello, que deron un aviso, pero os cans que siguen por ali que están en estado lamentable. Que se notifique ao servicio de recollida a empresa que traballa co Concello para que pase por Cabanas, están ali por dentro do campo da festa. A mañá ou a tarde? A mí chamaron ás 4 da tarde ou así. Pero bueno, a presenza nunca. Eu vi unha factura. Hola. Hombre, claro. Casi mandar un caso a hotel. É probable, pero a lei marca que ten que ser así. Non, e ten que ser así. Eu entro e vou ao hotel, vou comprar. A ver, non teño conocimento do... Paso yo porque foi o que me dixeron. Notifiquen yo a empresa, eu comento aquí no pleno porque coincidiu hoxe, se non iba a mandar un escrito ou chamalo para decir oye, que hai uns casos por aí, además que están en bastante, parece ser, condicións lamentables, que pasen a retirar. Os casos aparecen outro día, estaban dous en Barreiro. Un eu ali, a Guardia Civil ali, e me dice que eran da Baña. Estaban na parte de Espesero. Na parte de Espesero,
Aí tiñas que asustalos un pouco, Non, porque non non é vai ser que volveran para aquí non é asustarlos, e xa os comíamos nós. Non é asustarlos, porque asustarlos como se non se arreglara Non, xa. que os tiran, sí, ou que os deixan abandonados tamén. Porque só viven eu aquí na rotonda de Ceilán, a parte que é de Neira e a parte que é da Daña. Está claro. Isto é como aquel que solta o can a ver por onde vai, se vai para a esquerda ou vai para a dereita. Mira, o que con a lei, fora unha foi empresa ali a para brigada, establecerse, foi peleábamos, pero- outro día tamén había na parte de Vilarnova de Canlís, había un can que é a macera de pastor alemán. Bueno, pues foi a lei, que depois ao final hasta o queren non adoptar, pero claro, hai que seguir o protocolo que marca. O outro día tamén pasaron na zona de Emes. Por tanto, é dicir, chaman e actúa. Se non chaman non sabemos, claro. Ese é o detalle. E agora quedan un par de robos que vai a pasar Mónica a comentalos. Vou intentar ser breve. Quería empezar a miña intervención agradecéndolle, dende a concelleira e a concellería pola invitación que me fixo a participar no acto do 8 de marzo. Tamén desculparme por non poder asistir, foi un tema de enfermidade que me obrigou a estar encerrada, entón non pude asistir, a verdad que o lamentei moito, pero quero agradecer públicamente a vosa invitación ao acto. Gustaríame comezar reiterándome un pouco nas preguntas que fixen no pleno anterior en canto á escola de música, porque considero que sí que non se me respostou algunhas das preguntas feitas, non? É dicir, xa non é que eu siga sin saber, a veciñanza segue sin saber cantos alumnos e alumnas seguen a estar matriculados o día de hoxe. Como non? Mandaronche? Non, nas preguntas non aparecen... Non se mandou nada. Non. Ou non nos recibín, Espera. Igual foi un erro de... Igual foi un erro. Ela contestou, non é... Vale, pois non. Espera. Sí, mira. Non te Ah, chegou pois ben? non. No. Vale, pois entón xa nada, vale. Podem levar xa así todos? Sí, espera. Vale, mira que por eso. Pero se non mando chora. No, creo que sí. No, este te pode, sí. Vale, cando teña, pero vale. Sí, este... Vale, perfecto. Bueno, pois entonces... Se quere mando por WhatsApp. Deixo aquí en stand-by porque entonces non... reviso e despois xa no próximo pleno vos digo se falta algo. Despois sí que hai algo que sí que me gustaría comentar, que é que o alcalde paralizou no seu momento e pechou o proceso de curso de licitación da xestión da Escola de Música, pero aparece un decreto onde se autoriza a devolución dun aval bancario presentado por unha oferta que estaba neste concurso, que parece ser que era a mellor oferta, tal como aparece ali, e presentou un aval bancario. Entón, queda claro que había ofertas, que incluso había unha que era a mellor, a seleccionada, que presentou un aval para o mesmo, pero o proceso paralizouse. Sigo sin comprendelo e sin entendelo. Eu supoño que os veciños. Veciño non, vos, que iniciaste o procedés. Vos. Vostede paralizou non, habendo ofertas e habendo empresas. Hai un informe que se pode seguir á Secretaría... Non teño o informe do Servicio Xurídico tampouco, pero xa sei que teño que ir á Secretaría velo e tamén vou pedir cita. Sí, teño claro. Gustaríame saber se os dous profesores de música municipais, que son empregados públicos, cumpren coa totalidade de horas que aparecen nos seus contratos. Eso gustaríame saber. E se non é así, se están facendo algún outro tipo de actividade para complementar esas horas, pois non sei, participar na troil, facer algunha actividade para o cole, etc. Tamén me gustaría saber se hai un terceiro profesor dando clase na escola de música, se é así, de que xeito se contratou, non? Porque se di na resposta que se nos remite que se empregarán medios do propio Concello para levar adiante a escola de música. Entón, ou se me aclara o que significan medios do propio Concello, porque eu entendo que é xente que xa traballa no Concello e non se vai a contratar a ninguén máis, é o que eu entendo por medios do propio Concello, pode ser que non entenda ben a expresión. Entón, se hai outro terceiro, como chegou aquí esta persoa? Gustaríame, porque eso só preguntei, pero non se me contestou. E se teño que ir ao secretario ver algo, pois xa pido cita para o mesmo día. Contestaremos, pois. Mira, eu podo contestar o das horas. O das horas, a reducir aos nenos, como podes, xa verás, hai algúns nenos menos, entón non se cumpren todas as horas, pero sí que van a compensar porque están ca planificación e ca organización de varios festivais e de varias, actividades aparte das propias clases. Solicitamos tamén que se nos faciliten ou que poidamos ver tamén cos secretarios con quen corresponde os convenios que se firmaron coas diferentes asociacións municipais. Entendo que habrá convenio coa Sociedade Deportiva Baña, coa Baña Emprende... Eu explicoche, o convenio
as asociacións deportivas, se da Baña Veteranos, Seixos, etcétera, están redactados, bueno, estamos sin firmar, dicir, na vosa legislatura non había nada. Dicir, aquí hai xente, equipos de fútbol que veñen a soar sin nada firmado. Nada, nin un convenio con a Orcén, nin nada. Entón, nós redactámonos, juntámonos con eles, están pendentes de sinatura unha vez que se aproben os orzamentos. Eu paso por WhatsApp, se quere, teño todo mirado, todo... espero... pendiente de sinatura, algún convenio asinado que non ten ninguna subvención económica ni nada, pero a maioría están pendentes de aprobar os orzamentos. Pero reitero que na súa legislatura, ou no momento que estaban gobernando, non había nada firmado. E hai equipos de fútbol que veñen xogar ainda ahora, que eu falei con eles e dixenlle que non había ningún problema, pero están sin firmar absolutamente nada. Non tiñamos orzamentos aprobados, non podíamos facelo tampouco. Pero vostede pode... Como? Non pode facer un convenio de colaboración que vostede cede non está dicindo vostede que está esperando... Sí, os que teñen dotación económica. Os que teñen dotación económica. Os outros están asinados, señor Pereira. E vostede, que sempre fala de transparencia, de que vostede aquí é un fenómeno da política da Baña, tiña todo sin facer. Fenómeno que todo sin facer. Si, acaba de dicir, porque solaparon unha actividade dunha asociación e do Concello que era unha falta de programación e mala organización. Vale, pois non é. Podes organizar un pola mañá e outro pola tarde. Vale, por iso digo eu que vostede, a nivel de deportes, non tiña nada feito. Nada, absolutamente nada. E iso podo eu documentar. Entón, polo menos de deportes, non tiñas un poquinho marxe. Tranquilo. Despois, na actualidade está vixente o Plan de Igualdade que remate este ano. Gustaríanos saber se se está a traballar, na renovación deste Plan de Igualdade, en que período se vai a proceder a facer a avaliación correspondente ao que foi a posta en marcha deste plan e a situación actual do noso Concello en temas de igualdade, e cando calculan que poderemos dispoñer destes datos. Estamos buscando xa ofertas para a renovación, incluso ca mesma unha das empresas que está, en canto teña información, paso por ese proyecto. E agora nada, para finalizar, simplemente quería plantexar un par de robos. Ante a situación bélica que se está a dar en Ucraína, condenando o ataque ruso e mostrando a nosa solidariedade ao povo ucraíno, solicitamos que desde o Concello se contacte coas diferentes ONGs que xestionan o acollemento de familias ucraínas. Hai moita desinformación e dúbidas, polo que pedimos que se organice algunha sesión informativa impartida por algunha destas organizacións para dar a coñecer os pasos a seguir por aqueles veciños e veciñas que estén interesados e interesadas en acoller refugiados e refugiadas. Ou se o propio Concello pode xestionar que poidan asentarse no noso municipio algunhas familias mentras dura o conflito, mediando con propietarios de casas baleiras e ofrecéndolle unhas condicións dignas de vida mediante axudas do Departamento de Servicios Sociais. Entón, sí que é certo que a mí me chega que hai xente que está interesada. Eu sei que o Concello, por exemplo, o Concello de Negrea vai organizar unha charla, pero hai xente que está interesada sobre todo no acollemento. Eu sei que polo momento é inviable de nenos solos, pero sí de familias, nais de nenos, e que, creo que estaría ben dar unha charla ou informar a xente que poida estar interesada. Despois, para finalizar, como saben, durante o noso goberno colocáronse uns pictogramas nos diferentes edificios municipais como parte dunha política de inclusión, favorecendo que todas as persoas podan saber onde dirixirse, onde deben ser atendidos e se lles aduxen no que necesiten. E no marco desta política, a empresa incidiunos moito que non deberíamos saturar tantos corchos que temos nas distintas instalacións. Coincidiu que outro día que vin ao Concello, os corchos de abaixo estaban repletos de cartéis moitos repetidos. Por exemplo, da Filló había un en tamaño A4, outro en tamaño A3 ao lado, mesturábase información da festa da Filló ca publicidade de algúns negocios da Baña. Entonces había cartéis de cursos que estaban fora de prazo. Entonces, solicitamos, se pode ser, que semanalmente se actualicen, e se elimine tanto a saturación de cartelería e de información que pode haber nos corchos, porque é certo que na planta de abaixo, sobre todo, entra moita xente maior, moitos deles que van a servicios sociais, e queren informarse. Eu creo que moitas veces, máis que informarse, acaban desinformados con tanta saturación. Simple e llanamente eso, vale? Gracias. Un último robo é que, na situación na que estamos, os plenos poden ser de carácter presencial respetando os aforos que temos. Outro día vimos que a xente
Na Festa de Fillo había centos e centos de persoas, en moitos sitios por aí xa están sendo os plenos todos con público, entonces solicitamos que se siga facendo con público de acordo ao foro limitado. Eu recordo que, bueno, é cuestión, o señor secretario dixera que non había opción na súa legislatura. Usted en Radio Negreira dixera que mentre estivera de alcalde que non iba a ser sempre sin público. Era unha circunstancia que estábamos no COVID, ahora mismo... No, vostede dixo que mentre vostede fora alcalde que iba a ser sempre... Eso non é así. Non é así. Eu creo que, a ver, a mí parece ben que se abre ao público, que estamos pero que... ao público, respetando o aforo que hai... Eu creo que sin máis problemas. as dimensións que temos... Non sei se será máis idóneo buscar un outro local. Ustedes marcaron, se collen 4, se tampouco nunca temos aquí 10 personas, Ao final sabemos todos que hai 4 veciños ou 3 que son os que queren vir aos plenos e non estamos falando de que vayamos ter aquí 20 persoas. Bien, se non hai máis, levantamos a sesión entonces.